Moi boa tarde, moi boas tardes a todos e a todas, benvidas a UNED. Todos os anos, dende a UNED, celebramos, como non pode ser de outro xeito, o Día das Nosas Letras, o Día das Letras Galegas. Para nós é unha festividade moi emotiva. Direi que incluso na pandemia celebramos, fixemos un recital cantado e poético polo Día das Letras Galegas, porque é algo que, bueno, pois o levamos dentro e nos gusta, creemos que merece a pena, que paga a pena defender o noso idioma, defender a nosa cultura e, bueno, pois sempre nos tratamos de implicar. E este ano, como non podía de ser de outro xeito, que está dedicado á tradición oral, pois á música, destas cantareiras e, bueno, como elas recollen pois tamén un sentir do noso povo, pois falando cunha amiga en común, miña e de Branca, pois eu falei con ela e dixenlle, mira, e que che parece, imos facer, dice, home, por favor, se a Mozart da pandeireta, digo, toda razón lle dou, así que, bueno, temos o luxo de ter aquí na UNED de Lugo a Mozart da pandeireta, a Branca Villares. E, bueno, a continuación, pois, bueno, quero lle dar as grazas, por suposto, por aceptar a noso convite, porque, bueno, a mí facíame moita ilusión que estiverais ela hoxe aquí. Dende o primeiro momento pensei nela e, bueno, pois, a verdade é que estou moi contenta de poderlo celebrar deste xeito. Bueno, tamén quero saudar a todas as persoas que se apuntaron, tanto os que están aquí presencialmente como a que nos están escoitando dende a canle de YouTube. Sí que lles pediría que se suscriban, porque terán actividades deste tipo e outras actividades moi interesantes que facemos tamén aquí na UNED e, bueno, como sempre, abertos a todo tipo de suxestións. Bueno, a continuación sí que vou ler unhas palabras que escribín, a mí non me gusta moito ler, pero, bueno, pues eso. Dende a UNED queremos poñer en valor a palabra, a tradición, a música como ferramentas de identidade, memoria e futuro. Por iso, hoxe temos a honra de contar con Branca Villares, que é docente, bióloga, como un compañeiro que teño aí do proxecto ambiental de Lugo Naturalmente, e, sobre todo, traballadora da cultura de base. Nada en Lugo, é vinculada familiar emocionalmente á montaña luguesa. Branca leva anos transmitindo a música tradicional a través das súas aulas en concellos como a Baralla, Pedrafita, Triacastela, Castroverde ou Courel. Defensora, ademais, dun enfoque feminista e crítico da tradición oral, nas súas aulas non só se canta, tamén se pensa. Co seu compañeiro, Pablo, leva impulsado proxectos que revisan os contidos das cantidas e reivindican o papel das mulleres como transmisoras fundamentais do noso patrimonio cultural. E hoxe, nestas xornadas Letras Galegas, convidámosvos a escoitar e a reflexionar con elas sobre a voz das mulleres e o valor da tradición viva. Moitísimas grazas. Moitas gracias. E, bueno, pois, benvida e benvidas todos e todas a UNED, que é a vosa casa. Pois, moitísimas gracias a ti. E moitas gracias a UNED por darme esta oportunidade e por traer aquí pois un pedaciño dun aula un tanto diferente, pero hai múltiples maneiras de celebrar a oralidade e todas son fantásticas. Este ano hai 1000 propostas, tanto de análise como de posta en escena, e eu propuxenvos, e vos amablemente aceptastes, un enfoque moito máis práctico, porque a miña filosofía dos últimos tempos é que andar faise andando e a oralidade pois faise consonando. Entón, o que vos propoño para esta tarde, para as que estades aquí e para as moitas compañeiras e compañeiros que sei que están do outro lado do ordenador, é unha viaxe en varios tempos, vale? Vamos a arrincar, bueno, reflexionando sobre a oralidade, e unha maneira de traballar coa oralidade e co legado das mulleres que nos precederon é traballar cos ciclos, o ciclo vital e o ciclo do ano, así que nesta primeira parte traballaremos ciclo vital, despois traballaremos ciclo do ano, despois faremos unha pequeniña pausa e despois revisaremos pois un montón de materiais acerca do pouso da violencia contra as mulleres no cancioneiro tradicional e popular, reflexionaremos sobre temáticas, compoñeremos algunhas coplas, así que deixa de haber gonza nos petos porque non a vades usar, non a vades necesitar esta tarde. E nada, e faremos así tamén un pouco de comparativa formal de outros cánones culturais da nosa literatura, por exemplo, pois eso,
a lírica das cantigas medievais, coa literatura de tradición oral, porque este ano deberíamos tomar conciencia de que esta celebración e todas estas diferentes postas en valor deste patrimonio que estamos facendo teñen que formar parte dun gran proceso de patrimonialización do que é o legado das pandereteiras e do que é o legado da tradición oral das mulleres. E entón, temos que tomar conciencia do que eso significa e ser, pois, ao mesmo tempo que lúdicos, un pouco rigurosos no estudio. Entón, vou dar unhas pinceladas, que tampouco son eu aquí ningunha catedrática de literatura, pero vou dar unhas pinceladas pois, de algúns aspectos que me gustaría. Así que, sin máis, vou arrancar. Moi ben, pois adiante, non? E ademais, esquecime antes de decir que tamén este ano ya dedicamos o Día das Letras Galegas a unha serie de mulleres moi coñecidas e moi especiais aquí en Lugo e teño que agradecer a colaboración tamén de Branca, que foi unha das mulleres que escollimos para traballar e que, bueno, pois a verdade que foi maravilloso o paseo que fixemos e as verbas que nos deixaches para poder, pois, comentar no central. Foi un paseo onde paseamos máis de 100 persoas. Sí, así que, bueno, pues nada, que tamén yo quería transmitir e agradecerlo que non tivera a ocasión de agradecerlo personalmente. Sí, sentí non poder acompañarvos aquel día, pero hoxe estamos aquí. Claro que sí. Así que imos comezar. E entón, a primeira cuestión que vos traigo é vamos a traballar ca oralidade, así que espero que veñades coas gorxas quentes, porque vou facer con vos, como fago, co resto do alumnado, independentemente de que teñan 9 anos ou 90. E a primeira pregunta é, trouxeste la lingua? Sí, non? Sí. Pois nada, vos e máis los de casa. Vamos a empezar a traballar con ela, porque como vamos a cantar moito e vamos a laretar moito, vamos a empezar a traballar con ela. Así cuspindo moito, que sale mellor. Metendo ahora a lingua entre os beiros e cuspindo máis todavía. Que sabemos facer coa lingua? Sabemos facer... Sabemos enchelo papo e facer aquelo de... Trouxeste-lo nariz, así que vamos coller aire e soltalo. E vamos a cantar un pouco polo nariz, que de primeiras é algo que a xente lle asusta moito. Eu non sei cantar polo nariz, cantamos todos polo nariz. Agora consonamos simplemente. Aí está, estamos cantando polo nariz. Ben, pois todas estas tonterías que estou facendo é o primeiro achegamento á sonoridade corporal que fan os nenos pequenos pois cando empezan a ser conscientes de si mismos. Entón, o camiñar polo ciclo vital, vámoslo arrancar desde que nacimos. E a primeira noción de musicalidade que nós temos é a voz da barriga da mamá, pois cando estamos dentro dela. Entón, cando salimos fora e o mundo é hostil, a primeira cousa que nos calma é simplemente escoitar a súa voz. Esa é a primeira impronta musical que en todas existe, vale? Por eso, respondemos á voz da mamá mellor que a ningunha outra cando se trata de calmar o nervio e cando se trata do pouso. Plantexo-vos unha situación. Temos un pequeno que chora e a primeira reacción que temos se queremos calmalo, sexamos ou non a mamá, cal é? Esta. Pois apañade o pequeno. E a segunda opción, se o pequeno solamente con collelo non lle chega, cal é? Esa é a rolar, a banear, porque xa baneamos desde antes de nacer e botamos moito tempo abaneando dentro da barriga da mamá, entón baneamos. E a terceira, instintiva, que saibamos cantigas ou non, é falarlle. E non lle falamos igual que falamos entre nós. Falámoslle como lle falamos, un pouco máis delicado. Impostamos a voz, traémola aquí, o bico do fuciño, e facémoslle Isto cando queremos dormir. Esta fórmula é infalible. Quero escoitar? Vades ter que cantarme vos, porque os do streaming non nos escoito, así que vades ter que cantarme vos, vale? Ok, este primeiro é a
é moi eficaz. E rematando en agudos, non sei por qué, pero en casi todas as culturas que conozo que estudei as músicas de arrolar, fan esta viraxe para arriba. Non sei se é que nos axuda a colocar a nosa voz en agudos e a dirixirnos de maneira moito máis agarimosa aos cativos, pero o caso é que é un patrón que se repite nas mamás e papás e avós e aboas que arrolan pequenos. Entón, a primeira melodía que vos propoño, non pensedes que este é un concerto de canto e aplaudides, este é un concerto de facémolo entre todos, porque desto vamos a falar hoxe, que a tradición oral faise en horizontal, non en grandes escenarios, que tamén agora, pero faise en horizontal de tú a tú e de colo a colo. Entón, a melodía que vos propoño ven do Courel e dice así: Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. Menos mal que a cantamos amorosa, porque a letra merece outro apartado, pero vamos a cantar amoroso para calmar o noso pequeno. Dúas frases nada máis. Durme, meu neno, que aí ven o coco. Primeira parte. Durme, meu neno, que aí ven o coco. Outra vez. Durme, meu neno, que aí ven o coco. Normalmente as nanas e os cantos de berce levan moito M e moito N, porque tamén nos axudan a colocar a voz donde é agradable de escoitar para o bebé. Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. El que máis lle dá non entende o que estamos dicindo. Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. Outra vez. Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. Vos sodes o papá, canta a melodía. Vos sodes a mamá, e canta ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Papá, durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. E agora cambiámola. Ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. Durme, meu neno, que aí ven o coco, e leva os nenos que dormen pouco. Conseguímoslo, xa dormiu. Pois gústame arrincar os obradoiros así, porque agora falamos de tradición oral, este ano estamos lle dando tantas voltas, e como vos decía antes, é preciso a visibilización en riba deses escenarios, e é preciso perder a vergonza ou perder os prexuizos do que é a nosa música e de se sirve ou non para ser fantásticos e para presentarnos diante do mundo con orgullo. Pero a primeira impronta non é a dos escenarios. O galego e a cultura e a música, donde mellor se mama, pois é no colo da mamá e no colo do papá. E a tradición oral, pois eso, non sempre vai de arriba a baixo, de escenarios a baixo, de feito non é o habitual. O habitual é que vaya en horizontal, entre iguais ou de nais a fillos ou de avós e aboas a nenos e mozas. Entón, xa fixémolo primeiro, e propóñovos este percorrido pequeno, vadesme ter que ter paciencia e acompañarme nesta historia que xa que viñestes, polas primeiras cantiguiñas e os primeiros xogos cos que vamos familiarizando o neno coa musicalidade, non solamente da fala, vai aprendendo palabras, pero tamén vai aprendendo a señalar partes do corpo, vai aprendendo a empregalas e vai tomando conciencia un pouco de si mismo, porque o primeiro pensan que somos un
un todo, non? Mamás e nenos. Pero cando xa empezan a tomar conciencia do outro, os xogos de cucú tras tras son as primeiras cousas que instintivamente, aínda que non saibamos ningún xogo concreto, todos facemos cos bebés. Entón, pois traigovos unha cantiga moi pequena. Eu vou a facer 3 veces. Na primeira, escoitades. Na segunda, xa si queredes tarareades. E na terceira, cando menos, teatralizades comigo, vale? Eso, para deixar algunha impronta. E cando teñades algún mozo ou moza, neno ou nena cerca, zas, collédelo e cantades, a ver que pasa. Esta empeza así, cos ollos pechados, porque temos 2 xanelas para ver o mundo, pero se non abrimos, non o vemos. Empezamos con ela pechada e dice así: a xaneliña abre cando sai o sol grande, grande. A xaneliña pecha cando vou dormir. Abriu, pechou, abriu, pechou, abriu. Repetimos. Abriu, pechou, abriu, pechou, abriu. Vale? Primeira volta de reconocemento. Non teñades medo ou de facervos pesados con repetir moito as cantigas cos nenos pequenos. Os nenos o que lles encanta é repetir o que xa entenderon e saben facer canda ti. Entonces, se repites 25 veces, mellor que 5, sempre. Entón, volvemos aquí e partimos de a xaneliña abre cando sai o sol grande, grande. A xaneliña pecha cando vou dormir. Abriu, pechou, abriu, pechou, abriu. Outra vez, abriu, pechou, abriu, pechou, abriu. Se a estou empregando para dormir, baixo a dinámica e enseguida vou facendo máis pequena. Se a estou empregando para espreguizarme pola mañá, entón o que fago é aumentar a dinámica e cada vez abrir máis os brazos e cada vez abrir máis a boca e cada vez potenciar máis a voz. Entón, vamos a facer unha última como se fóramos a espreguizarnos despois desa siesta que non dormimos ninguno, por iso estamos aquí. Dice así: a xaneliña abre cando sai o sol e espreguizo. A xaneliña pecha cando vou dormir. Abriu, pechou, abriu, pechou, abriu. Outra vez, abriu, pechou, abriu, pechou, abriu. Bueno, moitísimas gracias. Ahora que xa abrimos a xanela, vamos a mirar que vemos por ela, acompañádeme neste relato. Que vemos un animaliño que vai moi despacio, vai para adiante e vai para atrás. Encántalle saír os días que chove. E vai para adiante e vai para atrás. E é un poema tamén do Manuel María, que tamén bebía da tradición oral. E dice así: caracol, col, col, caracol, caracoleiro, caracol, col, col, caracol, caracoleiro, bota os teus cornos o sol, xa que eres tan frioleiro, bota os teus cornos o sol, xa que eres tan frioleiro. Outra vez. E agora convídovos a que fagades este xogo de cantar diante da boca, así, cos puños. E facede un escoitades o efecto sonoro que se crea. Os nenos poden estar horas así, igual que así. Si queremos animalos a que canten, temos que presentarlles xogos que lles faga divertido cantar. Entón, caracol, col, col, caracol, caracoleiro, rápido, caracol, col, col, caracol, caracoleiro, bota os teus cornos o sol, xa que eres tan frioleiro, bota os teus cornos o sol, xa que eres tan frioleiro. Pois con enredos como estes e xogos de dedos traballamos a motricidade fina, a motricidade grosa, a lateralidade, a coordinación e todos estes xogos pois axudan ao mellor desenvolvemento dos nosos pequenos e lles damos ferramentas increíbles de socialización. Se queremos que empreguen a nosa tradición oral, pois temos que facer oralidade con eles desde ben pequenos. E isto non ten que ver con canto ben ou canto mal, ten que ver con adicarlles un pouco de tempo. Eu así o vexo e así vos lo veño a contar, vale?
Despois destes primeiros xogos, de ir espabilando, de nomear as partes do corpo, que moitas veces se fan en roda, librastes, porque a cámara non nos colles e facemos unha roda. Librastes, pero polos pelos, Ainda estou pensando se facer así. Vades librar. Veñen os primeiros xogos de percusión, porque o primeiro é consonar e sacar a voz para fora, perderlle medo á fonación e coller habilidades. E o segundo, xa podemos acompañar os ritmos. Entón, temos as pombiñas, que son moi socorridas, para estes momentos. E eu traigo esta falda brillosa solamente para este momento. Porque os vosos pantalóns non son nada ao lado da miña saia, entendes? Como sona isto? Xa sei que no micro igual non se recolle moito, pero vamos a intentar que sone. Propóñovos este xogo para aprender o ritmo do agarrado, que vai ser importante toda a vida. Entón, temos unha base sonora, vamos soltando coplas e vamos cambiando patróns e guións para xogar co ritmo. E di así: e as pombiñas da Catrina, eu ben sei que nelas son, delgadiñas da cintura, alegres do corazón. Laralán, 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 laralán. La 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 la, como di, la la la, la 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 la, y la la la, la la la, la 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 la. Bendita tradición musical galega que ten la la las, para cando non sabemos a letra. Atención ás miñas mans, porque vamos ir cambiando os patróns de movimento. Entón, e as pombiñas da Catrina, elas van de mao en mao por ondar a Quinta Nova, o Pombal de Don Joao. Arriba, laralán, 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 laralán. Y ahora doble, laralán, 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 laralán. La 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 la. Mira Pratino que ben lle sale ahora, antes non salía tan guai. Vou repetir a mesma copla e atención, porque empeza a complicarse no percal, ¿sí? Vou repetir esa de virar as mans, dice así: as pombiñas da Catrina, elas van de mao en mao por ondar a Quinta Nova, o Pombal de Don Joao. Man no peito. Ui, que susto. Vale, xa controlo. Non vai no micro. Aquí temos 4 movimentos. Peito, chisco, palma, chisco. Peito, chisco, palma, chisco. Peito, chisco, palma, chisco. Peito, chisco, palma, chisco. Laralán, laralán. La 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 la. Doblamos. La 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 la. Volvemos abaixo. 1, 2, 3, se non sale a primeira, xa sairá a segunda. Ok, vai a copla de despedirse e isto empeza así. Moito teatro, moito teatro. Vou a dar a despedida nas alas do paxariño, non me esquezas miña rula. Collo un bico, lanzo e digo adeus, adeus, adeus. Non te esquezo, queridiño. E está a ouvir aí, mira pa min. E volvemos co patrón de antes. Preparados, peito, chisco, palma, chisco. 1, 2, 3, sí. Laralán, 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 y ahora doble laralán, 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 non desistas, laralán, laralán, laralán. 1, 2, 3, 1, 2, 3, e acabou. Pois este xogo non está pensado para facer de un en un. Eu, como non teño par,
pois explicóvolo así, pero está pensado para aprender eu solo e despois interactuar cos amigos. Sempre se cantou, home, eu de pequena nos recreos, botaba os recreos facendo xogos de palmas. Son maneiras tamén de socializar, ferramentas para socializar. Sempre estuveron aí. Eso tamén é tradición oral das mulleres e máis dos homes, pero parece este ano, claro, como oficialmente falamos das pandereteiras, pensamos solamente en xotas e muiñeiras. Aí veñen, agora veñen, tranquilos. Pero todo isto forma parte de nós. Se non hai isto, malamente podemos empezar, ou podemos empezar, a construir xotas e muiñeiras. Entón, pois eso, pasiño a paso, vale? Agora, con este ritmo tan guai, claro, que fan os mozos? Pois van a bailar o agarrado, porque isto, queridos, é como se baila e como se toca unha rumba. E chegará o momento de querer bailar cos amigos e cantar e socializar, pois en comunidade, en parellas e demais. Entón, xa fixemos os previos. E agora empezan, pois, por exemplo, os cantos, a interacción no baile. Os corpos xa se van interactuando de outras maneiras. Entón, vou vos propoñer varias peciñas e todas teñen la-la-las, vale? Entón, xa non digo máis, podedes escuitar coplas, pero un la-la-la, verdad? Un la-la-la sempre se cantou. Primeira proposta que vos traio, un namoro que saben estas miñas mozas. Despois as outras non sabeis, pero estas sí que sabeis. Non me chames miña rosa, chámame meu carabel. Despois, na segunda parte, falamos de todas as cochinadas que estamos cantando e en realidad ni siquiera lo pensamos. Pero ese é outro cantar. Teño un cantar de enamorar. Igual que hai cantares de ronda, hai cantares de declaración de amor pura e dura. E esta dice así: non me chames miña rosa, non me chames miña rosa, chámame meu carabel. Tamén eu a ti te chamo, tamén eu a ti te chamo, corazonciño de mel. Ai, elela, lerela, ay, elela, lerela, lerela, ay, elela, lerela, lerela. Benditos lalalas que no podemos participar na canción sin saber ya letra e sin ter moi clara siquiera a música. É que as mulleres de antes eran chelistas. Así namoraban en Ons, por certo, esta cantiga vende ali. O carabel cando nace, o carabel cando nace, chámanlle carabeliño. Tamén eu a ti te chamo, tamén eu a ti te chamo, meu amor, meu amoriño. Vamos coa despedida, que dice así. Non todo é oralidade nesta vida, Entre dous que ben se queren, entre dous que ben se queren, coa mirada se saúdan, que tamén os ollos falan, que tamén os ollos falan, cando a lingua está muda. Ai, elela, lerela, lerela, ai,
primeira temática que plantexamos, a temática dos namoros. E é que, claro, cando ven o tempo, ou cando viña o tempo, vou falar en pasado a veces e a veces en presente, porque afortunadamente para moitas de nós todas estas historias están vivas. Pero veñen os tempos de mocear, que é cando máis presente está a música, cando un forma parte máis activa de toda esta maneira de consonar e de relacionarnos en comunidade. Eres arte e parte e acabas de tomar conciencia de que eres arte e parte. E entón, eso é fantástico, eso é maravilloso. Os primeiros anos de mocidade nos que eres arte e parte para todo, no cantar, no bailar, no compoñer e en todo. Pois veñen as coplas do baile. E de que falan as coplas? Pois de calquera cousa que vos poidades imaginar. Que falan de amor porque queremos conquistar? Pois, por suposto. Que se acaba el amor? Pois tamén o contamos nunha boa copla. Esta daqui que parece unha maldición de Harry Potter, que me encanta. Dice: onde vayas que non volvas, desaparecido seas. Onde vayas que non volvas, desaparecido seas. Nin encontré lo que busqué, nin logré lo que deseas. Esta é a favorita da túa filla Raquel. Non digo nada, e lo digo todo. Hai moitas coplas de desdén. Eu creo que eran donde poñían máis inxeño. Nas coplas positivas, home, sí, hai nas moi redondas, hai nas moi amorosas. Pero cando nos poñemos a odiar, sí que cando sacamos, cando poñemos a funcionar a neurona fino, fino. Nin se mata no río, na cabeceira dun pollo. Algún día te quería e agora xa me das noxo. Cantaban Rosa e Adolfina, que para cantar o amor eran boas, pero para cantar o desdén... Non te quero, Pepe, non te quero, non te quero, Pepe, que es un borrachón, que es un borrachón, que es un borrachón. Non te quero, Pepe, non te quero, non. Pero ben sabedes que do amor ao odio haiche un paso, non? E entonces, eu hai pouco ainda fixen unha afirmación, que non sei se sosterei ao final deste ano da oralidade, pero eu dixen: as coplas máis abondosas, se me preguntas a min, na literatura de tradición oral, son as coplas de orgullo patrio, as de vivan as da miña aldea, vivan as do meu lugar. Pois quen son esas? Pois as miñas compañeiras, as miñas comadres. Rosa e Adolfina se cantaban moitas coplas a sí mismas, porque se non se iban chufar elas a sí mismas, quen nas iba a chufar? Entón, vivan as da miña aldea, vivan as do meu lugar, e aunque non cantan moi alto, saben o aduneirar. Podes cantar en positivo para as da túa aldea, ou para louvar as da túa aldea tamén podes colocar nunha posición inferior a todas as aldeas que non son a túa. Eu, por exemplo, que veño de Baralla, as señoritas de Baralla, que son moi finas, cantaban aquela de: na Calvela non hai motas, en Ferreiro son pequenas, na Calvela non hai motas, en Ferreiro son pequenas, o que queira voar mozas que vaya a Baralla elas. Curiosamente é a mesma que cantan as de Piornedo, que cantan as de Cebreiro, que cantan... Quero decir, inserte aquí el nombre de su pueblo, e xusto antes e xusto despois os nomes dos dous pueblos con que máis rivalidade tes, non? Pois hai coplas, sentimentos moi universais. Entón, eu creo que este sentimento está moi extendido. Pero despois das coplas de orgullo patrio, que xa digo, poden estar en positivo para a túa xente, ou en negativo para os demais, eu creo que as coplas de enamorar e desenamorar, agora fago, agora desfago, son as segundas máis abondosas. Que nos pasa hoxe? Hoxe nos pasa unha cousa que é triste pero bonita a vez. Triste porque moitos de nós perdimos o entendemento do subtexto que hai nas coplas de música tradicional. E é que as coplas de música tradicional, a maioría dicen dúas cousas: o que están dicindo e o que en realidad queren decir. Si tú controlas a linguaxe, entendes as dúas cousas. E ademais entendes a finura de todo este proceso, porque tú podes decir cousas moi gordas, dicindo cousas moi suaves, e que nas levou, tense que quedar con elas. E entonces, eso era un arte. Para eles, eso formaba parte do arte de cantar e do arte de compoñer.
Nós somos máis de rirmos de cousas explícitas, porque agora, que sobre todo cando empezamos a familiarizarnos coa tradición oral, pois somos moito de ir a la chicha, non? E facernos gracia as coplas que entendes a primeira, porque non hai nada que pensar. Estos días, pelos institutos, faláballes os mozos e mozas. Non sabedes a sorte que tedes de ter un colexo onde vos explican as cousas, porque antes, pois isto non pasaba. A miña avoa non foi ao colexo, por exemplo, e as clases de educación sexual da miña avoa eran algo así como: ben sei que teñen os homes por debaixo das tirolas unha devesa de silvas e un pino con dúas bolas. E con aquelo, pois xa tiñan que ir tirando. Estas son as que son máis explícitas. Había as de homes, non pensedes, e obviamente de mulleres, porque o imaginario popular daba moito de sí. A todas as mulleres teñen na barriguiña un picote e un pouquiño máis abaixo un sarxento con bigote. Pois aí vai toda a clase de educación sexual que estaban dispostos a dar. E con eso xa te apañabas, pero bueno, a xente tonta non era. Símiles sexuales nas coplas hai 1000. Pensa mal e acertarás. Isto falámoslo sempre na clase. Porque outro día, claro, cantáballes tamén aquel romance tan bonito, Mini, que decía: verán un caso chocante nas montañas do Cebreiro, onde unha nena ben guapa foi casar con un gaiteiro. El chamábase Cristobo e un día vendeu a gaita, enfadouse a rapaza, sei que lle facía falta. E cando ves que a xente se queda mirando como as vacas o tren, dices: a ver, cando na música tradicional falan de gaitas, non son instrumentos, bueno, sí, son instrumentos, pero bueno, eso, claro, todos os símiles que lle poida sacar, mal, non son para soplar, jajaja, non son debuxo, jajaja, sabes, bueno, da igual. Pero en todo caso, cando falamos de gaita, igual que cando falamos de flores, igual que cando falamos de paxaros, bueno, vamos ir debullando unhas pouquiñas, pero na historia esta de Cristobo, enfadouse a rapaza, sei que lle facía falta, e sei que lle dixo: pois boa cousa fixeche, sei que che tentou demo, xa podes marchar da casa, eu sin gaita non te quero. Pero non te enfades, muller, non sei que porque che vendín a gaita, vendina porque era bella e estaba toda estragada. Bueno, parrafeo, que si sí, que si no. E ao final, claro, pois agora cando xa entramos na narrativa e entendemos a gaita e entendemos todo, claro, que as dúas últimas coplas sí que nos reímos todos, claro. Outro día pra noite veu escurecer pra casa, saiulle a muller á porta, por ver se traía gaita. E des que lle viu a nova, botoulle a mao ao punteiro. Esta sí que che xeitosa, tiruliru meu gaiteiro. Pois entonces, miña dona, eixe de tocar un pouco, bailaremos la muiñeira, guiño, guiño, se o permite San Antonio. Vale, pois todo isto ten sentido si somos quen non fai falta ser ingeniero superior para entender o sentido da gaita, non? Pero outras ocasións, pois parece como que non está tan claro. Cando Camaño e Ameixeiras cantan esa tan bonita de teus labios unha rosa pro meu carabel, teus labios unha rosa pro meu carabel, que se revolve en febre cando te non ve, que se revolve en febre cando te non ve. Todo o mundo se queda como normal. E os que vamos no código decimos: que cochinada, porque a rosa non foi falta explicala, e o carabel tampouco, non? E cando chegan dos motos e lles digo aquela de namoreime da castaña, namoreime do ourito, namoreime de ti, nena, porque tes o pelo rizo. E logo digolles: tiño pelo liso, E quedas así, e entonces, pues abondamos un pouco máis e deducimos. A ver, visualicemos o ourito cando acaba de caer da árbore, o ourito abrindo as puntas das castañas, salindo para fora. Namoreime da castaña, namoreime do ourito, tes o pelo rizo. Profe, vale. Pois,
as cantigas hai que empregalas e os códigos hai que empregalos, hai que debullalos e hai que entendelos, porque canto máis afondamos neles, obviamente, moita máis gracia nos fai a narrativa e moito mellor a comprendemos. Oye, que hai pezas moralizantes tamén, O carballo da Portela, abanea máis non cae, así fai a boa moza que seguía por seu pai. Sí, claro, que van cantar os papás? Pois claro, atende o que che digo, a ver se andas polo rego, que van cantar? Cantaban aquelo que querían que fora escoitado, aproveitábanse os bailes para botar as grandes verdades e tamén as grandes mentiras, vale? Críticas de todo tipo. Leilía cantaba aquela tan bonita de moza do zapato baixo e da chaqueta prestada, dixo Madonna das medias que lle levase la saia. Mira que maneira máis elegante de deixala quedar como pu no medio da festa. Pero claro, coplas de crítica hai un montón. Hai crítica á propia crítica, porque coplas contra as murmuradoras tamén as hai a centos. A min gustame moito esa de contra embesada e lume, que hai moita neste lugar. Se algunha me está escoitando, cuidado con reventar, Concha dai alma non chores. E é que son críticas, pois, un tanto sutiles, pero aí están, quero dicir, son moi obvias. Pero como chas dicen con tanta gracia, pois tes que quedar con elas. É como cando che veñen con unha copla no entroido, ou cando che veñen unha copla no Nadal, incluso cando che veñen con un maio criticón e poñenche podre de arriba a baixo, por diante e por trás, pero tes que quedar con elas, porque con esa gracia de la rin, que vas facer? Pois, ela, non se queda outra. Hai cantigas que falan da emigración tamén, porque hai moitas maneiras. No noso imaginario popular hai temas que están moi presentes. Algúns se cantan de 50 maneiras, máis alegres, máis tristes, e outros se cantaban moi en baixiño, porque había que ter moito cuidado diante de quen se cantaban. Pero a emigración e ese marchar para Habana no imaginario popular, eso estaba moi presente. E cando a xente decidía emigrar, non solamente iba en busca de fortuna, entendemos que iban en busca de novos horizontes, de novas metas na vida, de moitas outras cousas. Home, e saír da miseria, pois igual tamén, porque algunha xente pasou non moi mal. Pero a min encantame esta copla que dice: para América me marcho, yo me voy para La Habana, que aunque no traiga dinero, siempre soy americana. Habanera, habanera soy señor, habanera, mírame con atención. E é que si facías fortuna, ben, pero polo menos, se non a facías, oye, vías mundo, e cando volvas, xa non eres María das Casiñas de Arriba, eres americana. Eso é un estatus na vida. Pero, e que tal estas cantigas que se cantaban en baixiño? Compartín na cantadoira esta semana a Palmeira, que cantaba a miña abuela. A ela non lle gustaba nada cantar cousas moi explícitas. A ela e a case ningunha, porque teñamos en conta que as mulleres que quedaron pois eran as sobrevivintes de tempos moi fastidiados. E elas ben sabían porque había que cantar en baixiño e porque había que baixar a cabeza. E logo olvidóselles como levantala, ese outro debate, vale? Pero as cantigas quedaron. Palmeira, nena, palmeira, palmeira, que vas facer? No rego de Soutolongo, mataron o teu querer, mataron o teu querer, mataron o teu pimpón, no rego de Soutolongo, a tiro de munición. Hai longos romances, o do comandante Moreno de Fonsagrada é moi coñecido, pero a Besta de Degrada tamén é coñecida, que aínda a día de hoxe aseguro vos que costa que a veciñanza os cante e dá pudor, porque se non están vivos os señores, que dices tú, madre mía, onde vai ese tempo? Non falamos da guerra, falamos da posguerra. Se non están vivos eles, están vivos os fillos e as estructuras do poder siguen intactas. E a xente aínda ten vergonza de cantar as tropelías que se fixeron, pero os que teñen vergonza son os que as sufriron, non os que as fixeron. É terrible. Entón, eu tamén reivindico aquí, este ano, aproveitar este ano da oralidade para rascar un pouco, a ver se sale algunha. E algún, pois se se lle sacan os colores, pois será porque o merece, sabes? Cantigas de curas.
Cantigas de curas moito teño cantado, digo, se me ocurren, estou facendo así un barrido moi rápido polas temáticas e estamos todavía dentro do baile, na miña categoría mental ainda estamos moceando, O que pasa que, claro, no baile, no filandón, no serán, na pola vila, mocean novos e vellos, e aínda que os novos teñen unha parte moi activa no baile, pois os vellos e as vellas andan por aí tamén. Hai cantigas que asumimos máis ou que asociamos máis a unhas cidades e outras que asociamos máis a outras cidades. Obviamente, as cantigas de enredos de nenos, esas son claras. Ou as cantigas de rondas e namoros, bueno, aparentemente son claras, aínda que tamén había quen rondaba e namoraba con 70. Pero os romances así un pouco máis longos, normalmente se asocian a xente de máis idade, porque era un momento máis pausado, des que xa os mozos desfogaran e se cadra desapareceran un pouco de escena, chegaba un momento de as lembranzas, un pouco de adoutrinamento tamén, un pouco de risa, pero xa con outro nivel de intensidade. E entón, vou vos propoñer un destes romances da montaña, que é a miña escola, que é o Manuel do Campo. E despois analizaremos e daremoslle unha voltiña a estas letras para ver que nos parece ou que non nos parece o romance. Pero o romance está aí, o romance é longo, é moi participado de cantar, porque aínda se poden ir inventando coplas no momento ou, aínda que non nos saibas, tes unha parte participativa en todas elas que te permite cantalo, aínda que tú non saibas a letra inteira. Entón, enseguida vedes entender a dinámica, as que non a sabedes. E as que a sabedes, por favor, axudademe a sostela. A cantiga empeza así. Si queren oíla, ireilles contando da vida privada do Manuel do Campo. Ai, si, do Manuel do Campo. Ai, si, do Manuel do Campo. E xa che crea un jaico o personaxe e diceche xa na primeira: e o Manuel do Campo, como era tan listo, saliu retratado nas caixas dos mistos. Ai, si, nas caixas dos mistos. Ai, si, nas caixas dos mistos. E cando era novo foi tunar a mieres, regreso pra casa con 7 mulleres. Ai, si, con 7 mulleres. Ai, si, con 7 mulleres. E anterior que se me colou. E a Manuel do Campo, cando era pequeno, e a primeira moza deixouna cun neno. Ai, si, é que hai que ir levando a conta. Ai, si, deixouna cun neno. E agora si foi tunar a mieres, regresou pra casa con 7 mulleres. Ai, si, con 7 mulleres. Ai, si, con 7 mulleres. E morreulle unha, pero el non ten pena, porque aínda lle queda a media docena. Ai, si, a media docena. A que xa empeza a incomodar. E pasou o tempo e entre unhas e outras de fame e desgustos morreronlle todas. Ai, si, morreronlle todas. Ai, si, morreronlle todas. E tiña unha burra tan feita e tan lista que a consideraba como a da familia. Ai, si, como a da familia. Ai, si, como a da familia. E dixo Manuel, esto non ten xeito e eu a dormir solo non estou afeito. Vaya por Dios. Ai, si, non estou afeito. Ai, si, non estou afeito. E dixo Manuel, vou ao señor cura e se me autoriza, eu caso coa burra. Ai, si, eu caso coa burra. Ai, si, eu caso coa burra. E dixo o cura, eso si que non, que o demo te vexa que eu non te autorizo a burra na igrexa. Ai, si, a burra na igrexa. Ai, si, a burra na igrexa. E dixo Manuel, e a miña sorte se non é na igrexa, casenos na corte. E ai, si, casenos na corte. Ai, si, casenos na corte. Prepara o presebre para a cerimonia, tes que ir vestido cunha albarda nova. Dixo o cura, para a cousa ir ben, pregúntalle a burra si quere tamén. E dixo a burra, eso sí que non, teño outro máis burro na corte do Antón.
E Manuel, celoso e cheo de furia, colle un coitelo e matou a burra. Despois de facelo, botouse a chorar. Eu a miña burra non a poido olvidar. Adiós, miña burra, miña compañeira, mañá te levaba comigo á feira. E dixo a burra, toca tu carallo, a feira se queres lévala no carro, non, millo se queres lévala no carro. Bueno, todo un dramón. Non sei se agora, con todo que nos temos divertido moitos e moitas das presentes cantando esta cantiga, a día de hoxe nos sentimos tan cómodos cantando a cantiga. Pero o caso é que había romanceiro, había. Este é un romance de burros, cuidado, entra dentro da categoría das músicas de entroido. Na segunda parte do Obradoiro debullaremos, por un lado, a violencia implícita e explícita dentro das cantigas de tradición oral e volveremos a Manuel, que, cuidado, non sei se levaste la conta, a primeira moza con un neno, 7 mulleres, fora, máis unha burra, 7 mulleres e unha burra, pois, menudo body count, non? Tenía este hombre. E por outro lado, pois, eso, o que son as composicións e romances dos burros. Volveremos a él. Pero, sen dúbida, son fórmulas participativas, son fórmulas simpáticas, son fórmulas divertidas, e o romanceiro estaba moi presente, e era unha maneira tamén de interactuar, pois, xente de todos os ámbitos, de todas as idades e de todas as posibilidades, pois, na foliada. Entón, estes romances asimilámolos moito a xente máis maior, como vou maior xa estou en época de romances. Mirade, hasta para ir morrendo había melodías e, sobre todo, había maneiras de consonar en comunidade para despedirse. Non sei se coñecedes, este ano dimos de moitas voltas a práctica do abellón, que é esa maneira de velar os mortos que hai pois, en algunhas zonas da provincia de Lugo, da provincia de Pontevedra. É un fenómeno que se repite en varios sitios, non se conservou en todos os lados. Pero na zona de Mondoñedo sei de un par de aldeas que houve xente, o sea, teño amigos que velaron facendo abellón. A min ponme a pel de pita solo de pensalo. É un consonar en unha nota que oscila en dúas, que é un chorar en comunidade e un lamento en comunidade arredor da persoa que finou. Dice que en parte pois é como pois eso, para un lamento comunitario e en parte tamén é para espantar un pouquiño a morte dos demais, porque aquela copla que dice eu ben vin estar a morte na parra comendo uvas, vaite dai morte negra, inda non che están maduras. Obviamente, ninguén quere a morte cerca. Entón, parece ser que este consonar, por un lado, é un lamento por que en marcha, pero por outro lado é unha maneira de manter a raya, vale? Que aínda estamos aquí. Entón, se queredes experimentalo, un minutiño nada máis, non vos pido máis, para pechar como debe ser o ciclo vital, vale? E despois teño un xogo divertido. Simplemente se é. Cando estamos consonando en roda, o efecto abellón é moi potente. E se somos fieis ás arquitecturas sonoras que se referenciaron, hai un libro sobre abellóns e sobre tobadeiras, por certo, é espectacular, porque non era simplemente en círculo, sino que a xente se colocaba en posicións estratégicas para facer notas estratégicas e o efecto envolvente é brutal. O sea, irse e despedirse do mundo en un verdadeiro trance sonoro, así como chegaches. Recordades que esta historia empezou aquí e acaba con ese zoar comunitario. Vale, pois, para moitos e moitas de nós, isto sería o ciclo vital e, de alguna maneira, poderíamos ordenar e argallar todas as cantigas e clasificalas en función de que momento do ciclo vital, en que momento do ciclo vital as cantamos, non, en que momento do ciclo vital son máis importantes. Non sería correcto decir que solamente se cantan en este momento ou en este outro, porque se vos parades a pensar despois dos cantos de namoro e despois dos cantos de boda, despídete, niña hermosa, de la casa de tus padres, hoy es el último día que de ella soltera sales, e despois dos brindos de vivan los novios, viva el novio y la novia, y el cura que los casó, y el padrino y la madrina, y el convidado soy yo, y de todas esas cousas
que veñen despois? Os arrolos outra vez, porque isto é lei de vida. Entonces o círculo de alguna maneira volve a empezar. E as cantigas todas están presentes en todas as etapas da vida. Pero o ciclo vital é unha ferramenta para traballar, porque a nosa oralidade é tan extensa que de alguna maneira hai que abordala e sistematizala e clasificala. Entón, isto con respecto ao ciclo vital. E agora vou vos propoñer un xogo. E este xogo é en torno ao ciclo do ano. Entón, eu saco vos unha melodía e vos tedesme a ubicar dentro do ciclo do ano. Porque o ciclo do ano, pois eso, é outro ciclo superpresente na nosa e en todas as tradicións orais. E que pasa? Pois que se repite, obviamente, ano a ano. E se varía, cuidado, que ninguén pense que todos estes rituais, por moito que sí é certo que se den, tanto en momentos da vida como en momentos do ano, sempre se repiten da mesma maneira. Porque para que teñan sentido, teñen que ir mudando. Hai un etnomusicólogo que estou lendo últimamente que se chama Pike, que fala das dúas visións sobre o folclore e sobre un feito cultural, non? Por exemplo, pois agora as músicas, o legado das mulleres pandereteiras. Está a visión émica e está a visión ética. A visión ética é a que ten o estudioso que ven de fora e nos mira desde fora a comunidade. E nos ven o San Froilán bailar aí a muiñeira, vale? E non acaba de entender nin as relacións de poder, nin como facemos ese baile, nin quen saca punto, nin quen leva a manda, nin por que o picado vai máis abaixo ou máis arriba. Todo eso non acaba de entender, pero tenlle moito interés. El ven a escoitar as melodías, porque ele é un home estudioso e clasifica como Doroteas, melodías por cadencias e así. El ten unha visión desde fora do feito cultural e a el importanlle unha serie de parámetros. Pero nós, desde dentro, temos a visión émica. Nós somos parte da comunidade. E o mellor a nós, o último que nos importa é como cantamos esa canción. Porque que nos importa do San Froilán? Importanos salir, quedar cos amigos, pasalo ben, ter cartiños para poder ir comer o pulpo, encontrarme con aquel, se son moza, liarme con este, con outro, eu que sei. Este tipo de cousas son as cousas que a nós nos importa. Como é este ano San Froilán? Que é o primeiro ano que me falta mamá, porque resulta que a mamá sempre viña comigo San Froilán e agora xa non está. E todo o proceso previo, como limpamos a casa, como preparamos os que temos convidados, sabes? Todo eso é o que a nós nos importa. E ao final a nós, o último que nos importa é como cantamos esa muiñeira. É o feito de bailar. Para nós, o ritual e o proceso vívese dunha maneira e que nos ve desde fora, pois vive doutra maneira. Que nos pasa agora? Que como desnaturalizamos un pouco estes contextos e tamén nos estamos facendo un pouco estupendos e estamos aprendendo a vernos desde fora, somos dentro e fora, estamos un pouco bipolares ahora mismo, somos dentro e fora. Está moi ben que nos vexamos un pouco desde fora, que veña a xente desde fora a decir que importante esta canción, que valor ten, é música modal, isto é fantástico, é tradición oral da boa, da que non estaba pervertida polos sistemas cromáticos, pola tonalización de primeiros do século pasado, isto é fantástico. Ai, a mí me encanta que veñan e nos digan eso. Pero si desde dentro non temos a vivencia, e desde dentro non está vivo e non ten sentido todo o proceso para nós, xa pode ser a muiñeira máis bonita do mundo, que conservala non vai ter ningún valor para a nosa comunidade. Entón, eu creo, estou moi charlatana hoxe, claro, me pagaron por eso. Eu creo que estamos vivindo un proceso moi bonito este ano. Estamos vivindo, aparte desta patrimonialización, de darnos conta da importancia deste legado destas mulleres, estamos vivindo unha renaturalización de moitas cousas. Estamos resignificando cantares. Vamos a deixar de cantar o Manuel do Campo? Pois non creo que o deixemos de cantar. Pero igual lle damos unha volta, igual hasta cambiamos a letra. Ou igual, se o día que decidamos cantar, vamos a aproveitar para falar de violencia o día que decidimos cantala. Estamos resignificando cousas e estamos dándolle unha volta a todo. E estamos compoñendo coplas que nos dicen a nos algo. E iso xa é un avance. Con respecto a hai 30 anos, crédeme, é un avance. O outro día botei contas e este é o meu 30 aniversario como suposta ensinante de música tradicional. Vaya morro que lle botaba, eu non sei o que ensinaba cando tiña 15 anos, pero o caso que empecé a dar aulas naquela altura. E eu penso que evolucionamos moito. E a nosa maneira, a nosa visión desde dentro tamén medrou. Entón, dito isto, empezo co meu xogo, vale? Eu presento vos unha melodía e vos tedesme que dicir en que momento do ano a encadramos. E despois deste xogo facemos unha pausa, vale?
Hola. Perdón, compañero, mira, esto es streaming. Xa me parecía raro non montala un pouco. Bueno, cando tuve a pandereta no colo monteina un pouco, verdad? Sí, teño que me acordar de pousala. Bueno, pois agora vou poñer o pandeiro para non atorar moito a xente que nos está escoitando desde casa. Vale, primeira cantiguiña que vos boto. E que vimos estes mozos disfrazados con bigote, habemos tocar a gaita, nos de ensinar los potes, un pedazo de cachola que nos ha de dar a ama, para non ser unha famenta con esta carnavalada. Demasiadas pistas vos din aquí, demasiadas pistas. Que tempo é? É o tempo do entroido, que ten moitísimos elementos que nos interesan. A transgresión, está claro. Nos quedamos, é un bon momento tamén para reflexionar sobre isto, nos quedamos durante moitos anos, está vivindo un momento tan bonito, os entroidos populares das aldeas e así, ese proceso tamén de patrimonialización que se está dando con moitas máscaras e con moitos rituais de entroido, sobre todo na zona de Ourense, é fantástico, é fantástico. Deberíamos de dar unha volta, este ano empezamos a facelo, tamén desde Lugo, porque, aínda que non teñamos grandes máscaras con grandes nomes, sí que temos rituais que levamos moitos anos desbotando. Por exemplo, este de as mulleres vestirse de homes e os homes de mulleres. En toda canta entrevista fago por aí e están facendo os mozos e mozas, os avós e as aboas estos días, sale que no entroido eles de mulleres, con unhas tetas así, con 5 pares de calcetís en cada teta, canto máis aparentes, mellor, caricaturizando, non van de mulleres, van da caricatura dunha muller. E elas, pois van da caricatura dun home, pintando ese bigote, poñéndose bravas, poñendo luvas para que non nos conozan nas mans, colgando unha gaita aquí na entrepierna para que se vea bien aí, sabes? Pois esa transgresión, esa estámola perdendo, estamos atendendo o proceso e desatendendo o suceso. E, sobre todo, celebralo entroido en comunidade. E como se celebraba en comunidade? Pois indo de casa en casa, anunciando entroido, e papándolle os feixós, os veciños, e pedindo chourizos, porque a matanza xa empeza a estar curada, e é o momento de ir a pedir eses chourizos. Bueno, sempre é o momento de ir a pedir eses chourizos, porque isto vamos a ver agora, pero bueno. E aquela que di... E ven o maio, señor capitán, botennos maiolas da hucha do pan. E ven o maio florido e galán, todas as rapazas amores lle dan. O maio dos ventos, que rico que ven, din que trae as flores, din que trae o mel, din que trae as ervas para namorar, e o carabel roxo da beira do mar. Esta tamén era fácil, non vos queixedes. Que momento estamos? Estamos no maio. E eu non podo deixar de berrar alto e claro que a toda esta xente que dice que estamos inventando tradicións, de verdad, que só teñen que darse unha volta, de verdad, polas aldeas facer un pouco de memoria. Esta semana, non estou falando de fai 30 anos nin fai 40 anos, esta semana pasada estuven recollendo as entrevistas dos mozos e mozas de Viveiro. Referenciamos maios en 5 aldeas, con coplas diferentes, con testimonios fermosísimos de aboas que decían: ai, no, eu a Mondoñedo non quería ir aos maios, nin a Viveiro. Ai, non, os maios de Covas que eran os mellores. Ademais, por que vou compartir o botín de ir pedilo maio con ninguén? Si só somos 3 aquí, tocamos a máis. Entón vamos a cantar os maios na nosa aldea. Así de maios, estamos referenciando. Os maios da montaña eran maios mozos, maios vivos, e ademais había a creencia tan viva esa de que si non se lle cantaba a primavera era moi preguizosa, e botaba chovendo hasta setiembre, había que despertar a primavera, e entón, pois eso, había que cantar o maio, porque senón podía ser que os cultivos e as cousas importantes non foran ben, fora cal fora a motivación, esa celebración e ese estoupar da primavera e das flores e a festa da fertilidade da terra,
si hai cousas para celebrar, me cago en Halloween, sabes? Vamos a celebrar a fertilidade da terra. E esa tan bonita que dice: ai polo San Bernabé, ai polo San Bernabé, ai polo San Bernabé, ai polo San Bernabé, lo dio sol ala no alto, tan alto como a ele. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Esta de cando é? Quen se sabe o San Bernabé? A ver, a copla da pistas, Ai polo San Bernabé, lo dio sol ala no alto, tan alto como a ele. Ábrese un tempo coa festividade dos maios e a celebración da fertilidade da terra, que transita os maios e vai andando polo San Antonio e o San Bernabé, que loce o sol alá no alto, tan alto como a ele, e culmina, onde culmina? Mañanciña de San Xoán, mañanciña máis garrida, que baila sol cando nace e ricando morre o día. Bueno, San Xoán resiste en moitos sitios, pero non pensedes que en todos. Para min é a festa máis popular que a día de hoxe, de verdad, non teño motivos para sospeitar de que se perdera de todo, que non haxa memoria viva dela en ningunha parte do país. Pero aseguro vos que en moitos sitios hai moito tempo que non se celebra. E aquí en Lugo, sin ir máis lonxe, entre Ar de Lucus e demais historias, perdeuse moito, por exemplo, ese espírito de facer as fogueiras nos barrios. Eu, que medrei na Fonte dos Ranchos, ali houbo fogueira durante moitos anos en San Antonio, ou abaixo na Esplanada, ou baixabas a Acheda, tiñas para escoller no barrio. A día de hoxe non se fai ningunha. A día de hoxe, o San Xoán, a noite de San Xoán, con todo especial que é, na cidade deixámola un pouco esmorecer. E é unha pena, afortunadamente moitos e moitas temos aldea. Pero eu penso que reivindicar este apoxeo do ceo e do sol, a noite máis curta, o día máis longo, e todo o imaginario que ten aí, porque igual que nos maios se abre un paréntesis, igual que nos reis se abre un paréntesis, igual que no entroido se abre un paréntesis, do San Xoán ao San Pedro, 5 días aí no medio. E na miña aldea, que hai moito vicio de fogueira, non se fai unha, faise dúas, o San Xoán e o San Pedro. Unha é o lume novo e outra é o lume vello. O lume novo faise botando por fora moitísimo. O lume vello é algo máis recollido, é máis, incluso hai moita xente que celebra todo o barrio o lume novo e o lume vello faise solamente na porta da casa. Que si erviñas de San Xoán, que si ramallas protectoras, que si os tróqueles nas xanelas, que si auga de sete fontes, todos eses rituais son bonitos. Pero bueno, celebrar ese apoxeo de decir, por fin chegamos, viñemos da escuridade máis escura e pasamos un tempo complicado e agora xa estamos aquí, pois é digno de celebrar. E encima, como nos cuadra cas vacacións do cole, o sea, en blanco e en botella. Por favor, como vamos deixar perder o San Xoán? E ese outro ritual de lume o pan, pra que dea moito gran. Cada gran como a un bugallo, espigas como carballos. Alguén sitúa o ritual de alumear o pan? Gustoume moito, outro día vino en Friol, estaban recuperando o ritual de alumear o pan. En Vilafranca faise cos maios, cántase o alumeado do pan nos maios, porque é cando fan as queimas de rozas, que son esas queimas dos restos para pasto fresco e para esa fertilidade inmediata que lle aportan as cinzas aos cultivos. En Vilafranca faino cando os maios, pero en Cervantes isto faise en xaneiro. Dependendo da climatoloxía de cada sitio, vale? Pois eso, a 1200 metros de altitude e con un réxime de xeadas diferente, non se vai facer no mesmo tempo que en Vilafranca, non. A primavera chega para todos, o apoxeo do sol é igual para todos, pero a climatoloxía non é a mesma, polo tanto, o ciclo do ano é diferente na Mariña, obviamente, que na montaña. E na montaña, pois non ten nada que
que ver o Courel con Fonsagrada. Quero dicir, ten todo que ver, pero ao mesmo tempo, climatolóxicamente, non ten nada que ver. E aquela que dice... Non chasquero, castañas do teu magosto. Non chasquero, castañas do teu magosto. Non chasquero, que me cheiran o chamusco. Esta témola todos, claro, tamén, ou? Cando é? No outono. Se nos poñemos firmes, non hai calvas, na roda do ano. O sea, se non hai un santo cristianizado ou hai un ritual que ten que ver, con que vai ter que ver? Home, somos galegos, con que vai ter que ver? Pois con que comemos nese momento do ano. E, desde logo, o magosto é un momento especial e outro momento, outro fito comunitario en algúns sitios máis que outros, pero desde logo é unha época de abundancia. Todas estas festas das colleitas non é solamente o magosto, son as esfolladas do millo, todos eses traballos e todas esas colleitas teñen asociadas un montón de cantigas, rituais, é normal que as teñan, e eran momentos importantes na vida, pois eso, das sociedades labregas, que é de onde veñen a inmensa maioría das nosas cantigas. Veña, que estamos chegando. E aquela que dice: aquí están os das xaneiras dispostos para cantar. Si ustedes nos dan licencia, imolas es comenzar. Y esta casiña fallada, por dentro como a por fora, moitos anos vivan nela os señores que a moran. Que momento do ano é este? Son cantigas petitorias e vamos a velas ou levámolas vendo desde que vos empecé a cantar o ciclo do ano. Aquí había moito vicio de pedir, tamén cho digo, porque habría necesidade, sí, pero era un momento de interacción, en realidade é fantástico, non? Se temos unha literatura de tradición oral tan rica, entendo que en parte é por este vicio que tiña a xente de ir facer a festa a casa dos outros. Oye, mellor así, hoxe pagamos por ir a un festival a facer a festa, entendes? E non lo fan outros, e nos dan todo cociñado, e nós non somos arte e parte da festa, nós somos simplemente consumidores e pagadores desa festa. E se encima financia Israel, pois ya ni te cuento el drama, que este. Despois, na segunda parte, reflexionamos un pouco sobre isto. Pero claro, este ir cantar de festa de casa en casa era o pai noso de cada día. Entón, un montón de cantos petitorios. E dentro do ciclo de Nadal, como dice Antonio Reigosa, 13 noites, 13 lúas. En realidad, hai que non estende non a 13, sino a todo o mes e xa empata co entroido. Dentro do ciclo de Nadal, por onde empezamos? Por onde empezamos? Ui, non. É máis, vou vos propoñer outro comezo, vamos a sair un pouco máis alá, porque tú non podes por aí cantar os reis e pedir o aguinaldo, se non hai aguinaldo que dar. Entonces, en realidade, para empezar a cantar os reis, temos que ir un pouco máis alá e cantar aquela de moi boas noites, señoras, as venimos visitar, que a medida dos chourizos non lles podía faltar. Así cantaban os mozos facendo a típica broma de a ver, trae que vamos tomar a medida de chourizo. Que non sabe de que vai esta broma, nunca foi nunha matanza, vaya por Dios. Pero os que sí que fomos, escoitamos este chiste 1000 veces, non? Entón, as cantigas da matanza, as cantigas das mandungueiras e as mandungueiros. Os señores mandungueiros, que son todos moi agudos, e de agudos que son, xa picaron os pezuños, xa picaron os pezuños, xa picaron os lacos. Se non lles quitan o xarro, tamén pican os xamos. E como acaba a canción? Tamén podía picar, non se lles presta, non, aquelo que rima con lacos e con xamos. Eso, alí.
Cantigas da matanza, obviamente, traballos comunais, igual que as esfolladas, as labradas, traballos comunais, cantaban todo o tempo. Cantaban mentres traballaban? Bueno, igual non todo o tempo mentres traballaban, pero o feito de xuntarse, pois era motivo de festa. Podían traballar duro todo o día e naide discute, pero a cousa acababa en celebración comunitaria. E encima se había paparota, e obviamente nas frevas había paparota. Sempre que ibas a traballar unha matanza, era indispensable pois darlle bon mantemento aos mandungueiros e as mandungueiras que che viñan a axudar. Entón, para min, se me preguntas a min, os cantos de reis empezan na matanza. Se non, non ten sentido ir cantar os reis. Porque agora, digamos unha cousa, pasa algo moi triste, nos dan polvorones cando vamos polas casas a cantar. E a mí isto indigname moito, non se pode cantar con polvorones. E a mí, col polvorones non me pagas, non me pagas. Entón, foi a matanza. Temos algúns cantos de Santa Lucía e os primeiros no ciclo de Nadal, cales son? Cales son? Vamos a empezar polos días ordenados. Primeiro día das festas de Nadal así potente. O 24, vale. As cantigas, as panxoliñas, as cantigas de Noiteboa, normalmente na nosa e nas outras culturas seméllanse bastante aos cantos de Arrolo, moitas delas. Por qué? Porque falan do recén, de unha maneira ou doutra. Bien sea el niño Dios ou el acabado de nacer, chámese Jesucito, Rusisis ou como lle queiras chamar. Pero en todos os lados teñen un aire aos arrolos. E nos temos esa que ven da Fonsagrada tan bonita que dice: ai, arrurú, durmete meu neno, ai, arrurú, que che quero ben, ai, arrurú, ai, arrurú, que che quero ben. Entón están aí as panxoliñas, múltiples maneiras e motivos. E se seguimos andando o ciclo, se cantan moitos días seguidos. Cal será o seguinte celebración? A seguinte tipoloxía dentro do Nadal? Cal é o seguinte gran fito? Nadal, sí. Da noite boa e mañan e Navidad e pasado los prejados teremos que traballar. Sí? Temos o día de Nadal, claro que sí. Esta noitiña de Nadal e noite de moita alegría, camiñando vai Xosé, camiñando vai María. Camiñan para Belén, a Belén chegan con día, cando a Belén chegaron corría o mediodía. Que é un momento fundacional importante, que é a comida de Nadal. Sí, para ir tamén, pero bueno, a comida de Nadal, sabes, é importante. Os cantos que chamamos cantos de Nadal, moitas veces xenéricamente chamámoslos a todos. Seguimos avanzando, e que temos polo medio? Antes de chegar a fin de ano, que temos? Os santos inocentes. E por que para nós son tan importantes os santos inocentes? Porque en moitas partes de Galicia, desde logo na montaña de Lugo, que é o meu conservatorio, ali era moi importante. A noite de fin de ano era o equivalente aos santos inocentes, incluso era o equivalente ao entroido. Moita transgresión na noite de fin de ano, facíanse bonecos, arremedando os veciños, facíanse falcatruadas, roubábanse cancelas, levábanse ao monte, soltábanse pitas, coellos, cambiaban as pitas coas pitas do veciño, bueno, todas esas cousas que en moitos lados fanse no San Xoán, na montaña fanse na noite de fin de ano. Entón, chegou o fin de ano e que cantamos? Que cantamos? As despedidas de ano vello. Despedida de ano vello, entradiña de aninovo, os señores desta casa os conten con moito gozo. Vale, cantamos. E insisto, seguimos cantando de casa en casa, de aldea en aldea. Por qué? Porque hai chourizos de por medio. Si non, aseguro os que non cantaban. Este ano pasado, cando fomos a investigar a xente que cantaba raíces no Cebreiro, foi espectacular. Faláronnos de a 4 comitivas pegándose na porta dunha aldea por ver quen entraba primeiro. A 4 comitivas de raíces que contrataban os louzariños, que era lo más de lo más, era la panorama del momento. Comitivas de raíces que os contrataban para leválos de gaiteiros. Vos imaginades se era un momento
importante e se sacaban cartos e máis chourizos, lacón, toucín, todas esas cousas. Contaban as señoras que tiñan que ter un saco casi tan importante como que quedaba para comer na casa, porque do que se mataba había unha parte que iba para vender para fora en moitas casas, unha parte que quedaba para comer na casa e outro saco que tiñes que guardar para cando che viñan a cantar, porque estaba tan mal visto non dar cando che viñan a cantar á porta e conlevaba tanta difamación e quedabas de pobre e de miserable e de todo o peor, porque cantamos chos reises guedellos de cabra, cantamos chos reises non nos deches nada. Se hai un canto extendido por toda a provincia é este guedellos de cabra. E era tan grave, Dios non podía ser. Socialmente estaba terriblemente mal visto ser cutre con quen che viña a cantar á porta. Entón, pois eso, era un gasto importante nunha casa, que ter que recibir a 50 cuadrillas de reiceiros. Pero claro, había pueblos e había pueblos. E entón, había pueblos moi cotizados onde a xente quería ser a primeira comitiva, porque se eras a terceira, obviamente non ibas a levar a mesma propina. E entonces, valían todas estas excusas. E logo que viñan? Pois viñan os manueles, que este ano moito nos gustaron os do Incio, verdad? Que teñen hasta reminiscencias da música medieval, dicen os entendidos que sona bastante parecido ás cantigas. E dice algo así como: ano novo, veivos ben, moi felices noites teña, caballero don Manuel. Buenas noches tenga usted, señora doña Manuela, en el día de su santo, que mañana se celebra. Si había un Manuel, a por él. Y si encima era Manuel rico, a por él, vamos, a por él iban todos, claro, claro. Pois eso, aninovos e manueles, depende do sitio, chamáselles dunha maneira ou doutra, pero son os manueles. E agora sí que sí, vamos chegando ao que decíades antes, os reises, propiamente, os cantos de reis. Que en algunha zona non se facían todos? Seguro que non. Que en algunha zona era máis propio só os reis? Seguro que sí. Que en outras zonas era máis propio as panxoliñas e na máis, que eran un pouco de ámbito máis privado? Pois seguro. Habería todas as modalidades. Pero isto é unha constante en todo o país. Así que, pois un canto de reis, ese que dice: os tres reises magos van para Belén, quitaron os zocos para correr ben. Lupe da Cabeira, Paille Lucace, Esperanza de Macario, Peneira de Pé. Todo tipo de cantos de reis, moito máis melosos, moito máis ceremoniais, cantados solamente por xente maior, porque os reiceiros do Cebreiro era un honor, un privilexio, un orgullo, ou que non podía chegar todo o mundo a ser reiceiro e cantar os reis, e outros cantos pois máis propios dos nenos máis cativos. En todo caso, todo o mundo disfrutaba desa festividade, que se alargaba pois todo o mes de xaneiro. Por qué? Porque ainda quedaban chourizos. Se non, xa vos digo eu que non se alargaba. Pero os cantos de xaneiras, tanto en Portugal como no sur de Ourense, todavía estaban moi presentes. Este que vos cantei antes ven do sur de Ourense. E todas estas cousas son como moi obvias, non? Pero se eu digo: noso santo San Ramón, lévano na procesión, lévano 4 mulleres con bolainas en galmón. Como era eso? Non me acordo. Xa se me olvidou. Donde hai San Ramón? Cando é San Ramón? Ves? Por que sabes cando é San Ramón? Por que sabes cando é San Ramón? Correcto, correcto, correcto. Pois sabes onde é San Ramón? Pois porque diceche algo para ti, dice algo para o teu pueblo. Si tuéramos todos os mismos santos estábamos fastidiados, Nós e a Panorama tamén estaba fastidiada, pero obviamente non ten sentido en cada lado. A señora dos remedios, o señora dos remedios, miña menina tan linda, miña menina tan linda. Cando son os remedios? Aí, sábelas todas, Pilarita? Correcto, pois para na montaña, a romería dos remedios do Cebreiro, a Nosa Señora do Cebreiro 7 é, vamos, impepinable. Pero para outros, pois non é esa, para outros é noso santo San Miguel ten unha ermida de pedra.
quixera ter Douro, nosos santos se quixera. E o San Miguel, quen sabe cando é? Mírala, mírala, mírala. É en setembro, máis ben cara a finales. Ves, si ten copla é que tes unha romería cerca, si non sabía la copla, claro. Hai coplas para casi todo o santo e para casi todo o santoral e obviamente xa non fai falta que falemos dese sincretismo que moitas veces pois son capas e capas de cultura tras cultura, a cristianización é unha desas capas e celebras a festa, pero non acabas de saber moi ben onde está a orixe desa festa e que celebrabas en orixe. Pero está claro que cada sitio pois ten o seu santiño. E si canto aquela de... Esta es muy rancia, pero esta es panota. Lágrimas de corazón, las lloremos, para que todos gocemos los frutos de la pasión. ¿Quién cantó esto? Non tenéis infancia, Non tenéis infancia. Pois eu sí. Eu fun detrás dos capuchós eses de Semana Santa, cantando os calvarios. Funo porque aquí se recuperou uns aniños esa tradición de cantar os calvarios, pero os calvarios se cantaban nas aldeas. 14 calvarios, 14 estaciones, cada una con su lamento. Una cosa... Non vos podo nin empezar a explicar os calvarios. A letra é truculenta, pero... En la primera estación, atento quiero que notes con cuánta resignación lleva por tu redención más de 5.000 azotes y mucha sangre y mucha casquería. Era a pasión de Semana Santa. Non se podía cantar oficialmente na Semana Santa. O único que podías cantar eran os calvarios. Ainda non había permiso para comer os chourizos tampouco. Entonces, pues nada, pues sublimamos el deseo e las ganas de comer cantando os calvarios. Eu aprendín os calvarios de moza. Sí que é certo que están en castelán, aínda que teñen partes, frases soltas que están en galego, eran os calvarios do Hospital do Cebreiro e están en castelán, pero ese melón deixámolo para a segunda parte. E que me quedou? Algún fito do ano me quedou. Eu doume conta de un. Quen se dá conta de algunha cousa importante no ciclo do ano que me quedara por cantar e que teña canción? E non me dá esa unha alegría. O Samaín, para nós, entendo que é o magosto. Claro. Entonces, sí que é verdad que eu, cando celebramos o Samaín, métolle esas cantigas de andar os camiños, que son un pouco tenebrosas. Antes, cando andábamos vivos, andábamos por estos caminos, e agora que estamos muertos, andamos por estos desiertos. Tú si te cruzas a alguén por aí, polo camiño, cantando isto, quen leva máis medo? Claro, tú. A filosofía desta xente, porque a min un señor do Cebreiro tamén me explicou, dixo, aquí a filosofía era dar tú máis medo. Non sabías o que te ibas a encontrar, pero fora o que fora, que tú darás máis medo, sabes? E por iso tiñan este canto de andar os camiños, pero tamén en Baralla tamén existía. E a filosofía era esa, e iban andando con isto. Andar, andar, andar... andar hasta llegar al pedal. Facemos moito o tonto no Samaín con isto, pero non son cantos de Samaín. Se alguén sabe algún, eu sei os cantos dos magostos. O magosto está presente en moitas pezas, pero non. Pero sei unha que tamén é panota, ou bueno, non debería de selo, porque falando de Samaín, ves, moi ben traído eso. Hoxe casan os paxaros na catedral do Abrente. Hoxe casan os paxaros con fíos de neve ouro, con fíos de neve ouro, está o ceo engalanado. Cando é o casamento dos paxaros? Na Candeloria, que ten unha recua de coplas increíble tamén. Vale, pois, oye... A la mierda el San Valentín, perdón, que estamos na universidade. Deixemos de lado o San Valentín dunha vez, por favor, e, pois, temos os símbolos patrios, e se queremos celebrar o amor, pois temos os símbolos patrios, e está presente en un montón de cantigas. Bueno, pois, se non se vos ocurre ningún outro momento importante, di?
Defuntos. Identificades algunha cantiga con defuntos? Básicamente, defuntos é o Samaín. Estamos falando da mesma data, distintas maneiras de chamarlle, santos, defuntos, Samaín, que se está recuperando moito, recuperando, bueno, sea o que entendemos por recuperar, vale? A denominación, a terminoloxía, ou se está estendendo, vamos a decir que se está estendendo a denominación. Aquí sempre foi santos e sempre foi defuntos. E, insisto, hai cantigas de magosto e hai cantigas dos traballos de recolleita de colleitas, o sea, a propia recolleita. A sega vai máis cara ao brao. Logo falaremos deles, dos cantos de traballo, que foi unha tipoloxía moi abondosa que antes non entrei nela, pero na segunda parte sí que entraremos. Eu non identifico con defuntos, vos identificades algunha... Na igrexa non estaba moi ben visto, ahora lo sé, me voy a hacer la repipi desde o século X, empezaron a estigmatizar todo aquelo de celebrar os mortos cantando, celebrar os mortos brindando, celebrar os mortos comendo, ou incluso empezaron a estigmatizar desde a igrexa, desde o século X, as cantigas que se empregaban para facer o pan e cantar, para recoller ervas e cantar, para mover pedras e cantar. Está tipificado así, son cantigas do demo e non valen para adorar a Deus. No primeiro manual de Gregoriano, no primeiro códice de Gregoriano, del famoso Reginio de Prüm, pois desde ali, desde o século X, super penalizado, chamoulle as cantigas do demo. Todas as cantigas de labores eran cantigas do demo. E todas as festas da xente popular e todos os cantos de traballo, cantigas do demo. E toda a maneira de honrar os mortos cantando a xente do povo, cantigas do demo. E todo así. Brindar polos mortos, cantigas do demo. Costumes do demo. E desde o século X, home, son moitos séculos de demonizar ese tipo de prácticas. Entón, seguro que sabía, compañeira, pero a mí non chegaron. Pero era como, muy bien, estás muy bien, debería de verlo, pero no cortases aquí los puntos que, muy bien, pero non é a hora todavía de disfrutar. Ah, mira, como para escantar a morte. E unha ofrenda, sí, señor. Pero era algo como de bebida, non como, non tanta bebida de... Pois mira que alegría me dá, seguí escarbar por aí, a ver se encontramos e referenciamos máis. E lembras como sonaba? Sería un recitado ou algo así? As rapazas de Camaño e Ameixeiras sí que referenciaron, pois eso, eses rituais para espantar honrar os defuntos e ao mesmo tempo espantar a morte. Fume santo del obreiro, limpa yo mal a este corpo, saca esta alma de pena, quita o aire de morto. E eso, cantigas así como para manter a morte a raya, pero ao mesmo tempo honrando os mortos, que é, sí, esas contradicións que ten. Vale, pois anoto nas próximas entrevistas que fagamos defuntos, a ver se me sale. Alguén se lle ocurre algún outro momento do ciclo do ano que non referenciáramos? Non. Bueno, non tedes por que dicilo agora, Entón, vamos a pechar este ciclo, vale? Ciclo vital e ciclo do ano. Nos vamos a dar 10 minutiños de descanso e á volta, pois volvemos con outras reflexións e tamén máis cantigas. Que teño pensado facervos pasar máis vergonza, non me chega con esta. Necesito facervos pasar unha pouca máis. Vale, graciñas, 10 minutiños e volvemos, vale? Vai empezar directamente polo pouso da violencia, este segundo bloque, porque para min estamos, sí? Vale, perdón, porque igual unha presentación un pouco máis. Retomamos, seguimos con este curso de tradición oral, teórico-práctico, e vai empezar, decía, polo pouso da violencia, porque para min é un tema importante, pero vou a unir con estes últimos comentarios que fixemos e este último dato que vos din,
vou unir con outra cuestión. E é que desde hai un tempiño estou intentando aprender e profundizar un pouco nas cantigas medievais e nos restos de música medieval que temos aquí, que me parece bastante interesante e bastante importante ver como se relaciona, se é que aínda hai maneira de relacionar a nosa tradición oral coa lírica medieval, que para nós hasta ahora era o único canon musical que tiñamos no país. Si é que, de feito, colles os libros de texto, calquera persoa que incluso se vai a sacar un Celga 4 ten que estudiar un mínimo sobre o que é a lírica medieval, porque é canon. E entonces eu tamén fago a reflexión que se a partir de hoxe, e a partir de hoxe non, a partir destes anos tan bonitos que estamos vivindo e deste proceso de patrimonialización da nosa tradición oral, teremos que afondar un pouco no seu estudo, afondar un pouco en mirar non solamente as temáticas, que son importantes, sino como se construen de maneira formal as cantigas, de que maneira podemos agrupalas, que sistemática é a máis axeitada, si temos varias e todas son axeitadas, cal é a máis axeitada para enseñar nos coles a que dá e a que dá, cal é a máis axeitada para enseñar nos centros de ensinanza musical e de que maneira presentala, de que maneira unila con outros contidos, darlle un pouco de lógica a todo isto. Pois, eso, nestes últimos anos, profundizando, atopei a este señor, al Reginio de Prun que me deixou un pouco traumatizada, pero ao mesmo tempo gustoume entender e ver desde que tempo está datado e tan penado esa connivencia e esa separación entre o que é a música relixiosa, falamos do século X, Imperio Carolingio e esas tentativas de uniformización, non? Dentro da Igrexa, uniformización cultural. Aquí en Galicia deso sabemos un pouco, porque sufrimos moitos deses procesos de uniformización cultural, e aínda que algúns nos viñeron ben, como a época dourada, das cantigas e todo isto, e cando o galego-portugués estaba de moda en toda a península, esa es bien. Pero, claro, hai moitas cousas que veñen de atrás e que tamén está ben saber en que momento se separaron, en que momento, pois, hasta onde sabemos ou o que sabemos, por exemplo, destes primeiros tempos cristianos e do culto priscilianista, sabemos que sí que eles respetaban estes ciclos solares, estes ciclos do ano, e esta maneira de honrar a natureza de alguna maneira non o veían tan contradictorio con honrar a un deus, non? A partir de que punto isto se empezou a separar e se empezou a considerar tan malo e tan negativo todos estes cantos que, a fin de contas, moitos fan referencia ao ciclo solar e moitos teñen referencia con o momento que estamos vivindo do ano, en que momento se empezaron a separar. Pois que saibades que sí que está referenciado e que foi a partir deste século X cando os legado do Papa Gregorio e o gregoriano se empezou a estudar de xeito oficial en todos os mosteiros, todos os que estudiaban para grego se facían de alguna maneira pois carreira sacerdocio monacal ou como se lle queira chamar, estudaba esta maneira de cantar e tamén estudaban pois este canon de decir a música que se canta mentre se apañan ervas, demonio. A música que se canta mentre se fai o pan, demonio. Eso non vale para honrar a Deus e se honra a Deus de outra maneira. E remato esta última reflexión con un dato moi esperanzador. E é que a xente, as persoas máis importantes que estudian lírica medieval e canto medieval a día de hoxe neste país, sabedes a onde miran? A tradición oral. Porque eles estudan o legado destes anos e desta lírica medieval a través dos neumas e dos códices que se conservan, pero son capaces de darlle unha coherencia musical, pero non son capaces de naturalizar ese canto de todo. E moitas veces chegan á conclusión de que a técnica de canto lírico ou técnicas máis operescas que non lles acaban de favorecer a estes cantos, que non lles acaban de convencer, tendo en conta como eles saben que eran as melodías, como se executaba ese canto. E entón, para onde miran? Para a música de tradición oral. E me sinto moi orgullosa de ter colaborado con varios estudiosos da música medieval que veñen a aprender da nosa maneira de ornamentar, dos modos vocais que aínda conservamos na nosa tradición oral e que agora viraron as tornas e que isto é o revés. E eu síntome tremendamente orgullosa porque me parece un legado musical interesante e porque xa está ben e tempo de reconciliación tamén todos, non? Entón, a fin de contas, todos estudamos músicas antigas. E dito isto,
pois vou no fiar con outra cousa que me obsesionou neste último ano de como abordar como se compoñen as cantigas e como explicarlle á xente que se achega por primeira vez e que non teñen estes contactos dos que falábamos a primeira hora, non tuveron este contacto coa oralidade, non? Entón, como lles explicamos como se construe a unhos rapaces que nunca cantaron de pequenos, que non viviron a muiñeira de xeito natural desde pequenos, como lles explicamos que son as cantigas, as coplas, as estrofas, teñen 1000 nomes, non? Pero esas 4 frases, eses 4 versos de rima sonante que riman a segunda coa cuarta e que as cuartetas, non? De versos octosílabos de rima sonante son as máis abondosas, non son as únicas, temos moitas outras modalidades, pero si é certo que son as máis abondosas. Como lle las explicamos? Pois explicámosles que de alguna maneira teñen unha narrativa autoconclusiva, é dicir, pódenche contar unha historia nesas 4 frases e a veces son todo narrativa. Todo narrativa, te conta unha historia de principio a fin nesas 4 frases. Vimos un montón de exemplos antes. Decídeme un exemplo de todo narrativa, unha copla que é todo narrativa. Pensei que teñen os homes por debaixo das cirolas. Digo, do que fixemos antes. Unha devesa de silvas e un pino con 2 bolas, vale? Pois todo narrativa. E a veces, outras veces, nas 2 primeiras frases, isto é algo que se emprega moitísimo, nas 2 primeiras frases enuncias unha sorte de verdade universal e nas 2 seguintes frases aterrizas esa verdade universal ao terreo que a ti che convén, vale? Salgueiro seco non prende, o verde na pena nace. 2 primeiras. Verdade universal. Salgueiro seco non prende. Pois é verdad, porque se está seco, por moito que lle poñas boa terra e que o regues, se xa secou non vai prender. Pero o salgueiro verde nace en calquera lado, non necesita boa terra, non necesita rego, vai che prender igual. Amor firme non se olvida por 1000 traballos que pase. Vale, pois aterricei a unha temática que a mí me interesaba. Esta estrutura repítese moitísimo. Pero outra das cousas que me obsesiona é eso, que ver os rapaces e rapazas estudar os recursos formais da lírica medieval, a categorización que se fai sobre temáticas e sobre eso, sobre como se construen os versos e que ninguén lle puxera hasta ahora o ollo á literatura de tradición oral, que están íntimamente relacionadas e que atopamos as temáticas e os recursos exactamente igual, todas as que están na lírica medieval, atopámolas na literatura de tradición oral. Entón, fixen unha compilación que fun mellorando e seguramente algunha metedura de pata terei, porque non son medievalista, pero eu collín e vin Cantigas de amor. Está no libro de texto de meu fillo de terceiro da ESO, pero está nos libros de texto de todos os centros de ensino, vamos. Estudiase particularmente no último ano do BAC e en terceiro da ESO. E a veces pode ser un pouco árido, porque se estudia sin referencia, e estudamos música sin música, e é un pouco triste. Entonces, botemos mal da tradición oral pois para explicar todas estas cousas. Cantigas de amor, hai cantigas de cuitas, hai cantigas de cuitas, nós tamén temos cantigas de cuitas, non nas vamos ter. Teño un pesar como un puño, hecho de contar un día, no meu corazón non cabe cousa de melancolía. No meu corazón non cabe cousa de melancolía. Claro que temos cantigas de cuitas. Cantigas de louvanza, nada máis de trazo. Toda ela unha cantiga de louvanza. Cantigas para obter as propinas das mozas as que vas louvar, por cierto. En fin, un pouco oscuro. Pero pode ser amor da dama, ou pode ser amor en xeral, ou pode ser unha finalidade pecuniaria que tamén é válida. E cantabanlles aquela de tu barriga, dama, es moi pequeñita e en ella se cría unha margarita. Que bonito. Vaya, por Dios. Pois nada, iban vendendo as mulleres a cachos por temporadas, que si tus orejas, dama, excusan pendientes, que te los adornan tus rectillos dientes, tu sonrisa, dama, tus pechos, dama, tu culo, dama, así, todo por cachos. Louvanza da dama, en 20 coplas, en 30, nas que faga falta. Cales serán? As de indiferencia.
porque tamén o amor tamén se acababa, e entón, pois naquela altura tamén sufrían, cando ou nunca houbera amor ou a que a ti che gustaba non lle gustabas, Cuánto se tiene trovado acerca desto? Pois nós tamén. Tanto se me dá por ti, cara de fregar as olas, tanto se me dá por ti, como gato por cebolas. Gustan as cebolas o gato? Pois ti a min tampouco, xa está, indiferencia máis absoluta. Tamén temos aquelas cantigas que eran as declaracións de amor, non? E nós, na literatura de tradición oral, non che ben quero currica, que xa sei que non a es. Non che ben quero currica, que xa sei que non a es. Quérete por moreniña, e pola lei que metes, ai alala. Será por coplas de declaración de amor. Incluso os recursos formais, eso. O dobre, que tamén o estudian os rapaces en abstracto, e moitas veces, en moitos libros de texto, teño que decir que siquiera sin exemplos. E o dobre é ese recurso de empregar a mesma palabra en distintas frases do verso para xerar unha musicalidade. E isto xa lo cantei. Namoreime da castaña, namoreime do ourizo, namoreime de ti, nena, porque tes o pelo rizo. Vos perdestes vos isto, pero xa contamos que era unha cochinada, Despois preguntades e pedides os apuntes. Isto é unha cochinada. Tamén tiñamos o mordobre, que basicamente é o mismo, pero non repite a mesma palabra, sino que emprega palabras da mesma familia. E está aquela tan chula de anque botes e rebotes e volvas a rebotar, anque botes e te botes, pra ti non hei de mirar, anque botes e te botes, pra ti non hei de mirar. E xenera unha sonoridade e unha musicalidade especial este recurso na lírica medieval e nas cantigas de tradición oral tamén. Logo temos aquela outra que lle chaman a tafinda, que é esa de acabar un verso e empezar o verso seguinte coa mesma frase que acabou o verso anterior. É un recurso moi empregado nas regueifas tamén, pero na literatura de tradición oral témolo presente así de veces. Nas coplas que compoñemos en clase tamén temos esta. E dice así: non quero do teu querer, que o teu querer moito pesa, prefiro non ter amores a vivir amada e presa. A vivir amada e presa non tes por que te a facer, e se así funciona isto non quero do teu querer. Recolles o testigo da última frase e emprégala de primeira, ben para fiar contidos, ben para facer tempo a que se che ocurra unha narrativa coa que seguir contando e seguir sostendo as cancións. Porque a veces non había tanta intencionalidade comunicativa nas cantigas. Ás veces as cantigas simplemente íbanse improvisando según a oralidade e a sonoridade das palabras, coplas que non tiñan afán de trascender, que non era para que quedaran, que nas compuxo, non as compuxo para que foran un canon cultural a día de hoxe, vale? Que nas compúxoas polo simple placer de xogar co verso libre, vale? E para soster o baile. Hai unha anécdota moi boa que sempre conta Xavier Iglesias dunha recollida fermosísima que ten feita no Cebreiro. E a recollida empeza así. Hai moita xente pola provincia de Lugo que se lle preguntas: sabes a muiñeira do Acibro? Dice, sei, é aquela que dice: si no fuera por María, que anda en el baile bailando. Si no fuera por María, no estaría yo cantando. Despois, andando tempo, resulta que descubres que María era a señora do pueblo que sabía cantar, bailar e facelo todo. E cando os estudosos foron a facer a recollida, María quería cantar, pero María tiña que bailar, porque os estudosos tamén querían aprender o baile. Entonces, María dixolle a José: José, canta.
E José dixo, e que queres que cante? Canta, que teño que bailarlle a esta xente. E entonces José improvisou esta copla, que dice, si no fuera por María, que anda en el baile bailando, si no fuera por María, no estaría yo cantando, que estaría emborrachando, eu que sei, sabes? El foi fiando versos, algunhas que se acordaba, e aquel momento tiña que cantar, pois cantou o primeiro que se lleveu á boca. E quen fixo esta recollida? Pois fixo canon esta copla tamén. Merece a pena facelo? Home, aunque só sea por esta historia, merece. Pero algunhas coplas levan toda a intencionalidade comunicativa e algunhas outras son efímeras, teñen sentido no aquí e agora, para soster o baile, para decirche algo. Eu podo decir, mira ti para esta moza, eu xa non lle digo nada, e con ese jersey verde xa parece unha ensalada. E mañá non che podo botar a mesma copla porque xa non traes jersey verde ou porque xa non me quero meter contigo, mañá vou me querer meter contino, entón teño que pensar algo para meterme contino. Entón, moitas destas coplas está moi ben que as conservemos, porque así entendemos a maneira de construir a narrativa e as músicas que tiñan eles, pero non ten sentido que sigamos cantando todo tal cual. Lembrade o de antes, o proceso desde dentro e o proceso visto desde fora. Visto desde fora, as coplas valen pa isto e as coplas desta canción son esta e esta. Visto desde dentro, tanto tiña o que cantaras. O caso era facer a festa xuntos e pasalo ben, vale? Entón, non me canso de repetir estas cousas, porque se hai unha frase que define para min o que debería ser a historia da tradición oral a partir deste ano de celebración, é que a xente por fin entendeu que as cantadoras nos legaron o como, non o que. O que tamén nos lo legaron. Que? Esas cantigas, esas líricas, que bonitas. Pero o como, esta maneira de facer festa en comunidade, de non uns arriba establecendo canon cultural e outros abaixo escoitando e aplaudindo. Non nos legaron eso, nos legaron a festa en horizontal e a festa en comunidade. Entón, se que de verdad queremos honralas, está ben que o acabemos de entender dunha vez. Non o que, o como, vale? Sigo facendo repaso rapidísimo antes de entrar no pouso da violencia cos paralelismos que podemos atopar entre a lírica medieval e a nosa. As cantigas de amigo, tú entras ali e dices géneros, mariñas e barcarolas, son todas aquellas cantigas de la mar, claro, correcto. E logo na música de tradición oral non as hai, seguro que tedes 1000 na cabeza, eu canto vos unha, pero valería calquera desas que tedes na cabeza, esa que dice puxeme a considerar arrimadiña unha pena, puxeme a considerar os traballiños que pasan todas as xentes do mare, todas as xentes do mare, ai la lelo, ai la la la. E eu son mariñeiro da beira do mar, teño unha lanchiña para navegar, e eu son mariñeiro da beira do mar. Moi presente todo o xénero mariñeiro nas nosas cantigas de tradición oral. Logo están aquelas cantigas que falan das romerías, non tanto de bendito San Antonio ou bendito San Xoán, sino do proceso de ir de romería. Ir de romería é moito máis que ir a honrar un santo. Son o que falábamos antes, todos estes preparativos para levar a comida, para xuntarte cos amigos, toda a camiñata que se daba hasta chegar ao sitio da romaxe, todo o día, toda a noite que botaban bailando, e as contos que nos duraban un ano enteiro, de todo o cotilleo, de la chicha gorda, de todo o que ali pasou, en eses momentos de exaltación, da amizade e demais. A 1000 cantigas de romería, sabedes vos, e sei eu. 2 exemplos, uno para bien e outro para regular, que nos gusta moito últimamente. O San Benitiño. Se vas o San Benitín, se vas o San Benitín, se vas o San Benitín, Benitiño. Non vayas o de pared, non vayas o de pared, non vayas o de pared, de paredes, que hai outro máis milagre, que hai outro máis milagre, que hai outro máis milagre,
milagreiro, e se vas a San Benitín, cal era o bo? Se vas a San Benitín, se vas a San Benitín, ai mi madre. Cal era o bon? Non vayas o de Maredes, que hai outro máis milagreiro, cal era? O San Benitiño de Lérez, San Benitiño do ollo redondo, e hei de ir a la miña nai se non morro, e hei de levar unha bota de viño e un moletiño de pan pro camiño. Non é tanto o santo, sino todo o que pasa neste proceso de honrar o santo. Saímos de romería e mozos non lles traemos, porque vos non o sabía e ruins non os queremos. Esta cantaba na zona das Nogais, é unha recollida de Doroté. Todo o que dá de sí a romería. Non é solamente honrar o santo, as cantigas de romería, é todo o proceso. As bailadas, as que honran o baile, as que son cantos de chamada para as mulleres, para facer comunidade e vir e disfrutar todas xuntas. Esa tan bonita que dice: cantai nenas e bailai, alegrai o mundo enteiro, que a que non canta nin baila, pasa todo o día cosendo. Ai la le la le la le, la le la le la le la, ai la le la le la le, ai la le la le la le la. Pois claro que é un xénero da literatura medieval, pero podémolo atopar e podemos facerlles máis ameno o estudio rapaces se a comparamos coa lírica da literatura de tradición oral e de paso poñemos en valor as dúas. A mí me parece unha ideaza, yo aquí lo suelto. As albas e alboradas, que é outro xénero tamén superpresente nas nosas cantigas de tradición oral. As albas e alboradas, que a día de hoxe parece como que o programa do San Froilán ou de calquera outra festa de por aí, 7 da mañá, dianas e alboradas, non? É que se facía cos gaiteiros, pero os cantos das alboradas son os cantos de despertar os amantes para que salgan da cama na que non deberían ter estado e que ninguén os vexa saindo de ali, porque hai unha reputación que soster. Lembrades que xa falamos das cantigas das marmuracións, non se podía caer en marmuracións. Se eras home, todo ben, porque todo é ganancia e aínda te coloca en máis estatus. Pero tú non lle querías facer mal a esa muller. Entón, cantigas de alborada, quen sabe algunha? Cantigas de... Cantan os galos o día, meu amor erguete baite, como me dir queridinha, como me diré deixarte. Ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la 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 la. Incluso seguimos cos recursos formais, os famosos paralelismos. Nos e Ana Quiro xa os conocíamos, porque sabedes aquela que di: arrastrache lo cupo las pallas, alartate lo cupo lo cham, embollache la berberechiña que atraías de quiña do bran. Como unha figura retórica, pois non estás dicindo claramente, o que sí estás dicindo claramente. Entonces non penaliza, eso por un lado. E por outro lado, puntúa doble porque faz un paralelismo. E ese Leixaprén, xa falamos da Tafinda, e o Leixaprén era aquela arte tan famosa e tan valorada na lírica medieval que consistía en arrincar o segundo verso coa segunda estrofa do primeiro verso. E as homenaxeadas nas letras galegas deste ano, que son Rosa e Adolfina de Vila da Igrexa de Cerceda, entre outras, que non foron á escola, sabían cantar con Leixaprén, e tiñan aquela tan bonita de: todos los viernes del año le rezo a Santa Teresa que Dios me dé a una suegra que te enjala la lengua presa. Vedes que está en castelán, pero casi non se nota, Le rezo a Santa Teresa todos los viernes del año que mi amor esté entero, que no caiga del andamio. Elas cantaban as temáticas que a elas lles interesaba cantar. Interesáballes criticar a sogra, por suposto. Por qué? Porque eran dúas mulleres que eran máis solteiras e as súas sogras respectivas non lles deixaron casar co rapaz que
que as fixo nais. Entón, se había alguén con licencia para criticar as sogras, esas eran Rosa e Adolfina, e cebábanse bien, que hai bastantes cantigas de sogras na súa lírica. E eso, pois, falaban do que a elas lles interesaba. O refrán, cantábamos antes, baila rapariga, baila, coa saia de puntilla. Tente coidado, non caigas, agárrate da patilla, Concha dai alma non chores. Este Concha dai alma non chores, que é o refrán que vai detrás da copla, e non ten nada que ver co estribillo, vale? Pois esa maneira de encadenar versos, os propios romances tamén son reminiscencias da lírica medieval. Entón, estaría moi ben que os relacionáramos e estaría moi ben que foramos quen de colocalos a unha altura máis ou menos paralela, xa que decidimos que queremos que forman parte do noso canon cultural. Entón, pregunto que da mesma maneira que se eu vos pregunto, e mal que ven, a pouco que fagades memoria, seguro que recordades que é un trovador, que era un trovador? Era o poeta que compoñía os versos. E o xoglar, quen era? Que nos cantaba, aí está. E o segrel, quen era? O cantautor un pouco barato de la época, perdónenme os medievalistas, pero, bueno, facía as dúas cousas, non de tanto nivel como os dous anteriores, pero era un pouco chico para todo. E o menestrel, o músico acompañante. E as soldadeiras, curiosamente, para unha vez que aparecen as mulleres, as soldadeiras eran as que danzaban para acompañar aqueles poemas e eran directamente obxeto de burla e escarnio, e para iso estaban nalgúnas das composicións satíricas. Que raro, que xa para unha vez que aparece unha muller que vai a quedar así, tanto elogio de la dama, tanto elogio de la dama. Pois está moi ben, todas estas figuras aparecen no libro de texto de terceiro da ESO de meu fillo. Pero entón eu pregunto, si estamos patrimonializando as cantadoras e estamos patrimonializando a literatura de tradición oral, que é levar a manda? Que é levar a manda? Eso, pois levar a manda, que exerce a tradición e a cultura con normalidade, ten claro que é a manda leva quen se acorda, quen acordan as compañeiras, que marca o inicio e o fin da canción, no caso de que esteamos tocando varias xuntas, que esa tamén é outra. 50 non estaban nunca, todas tiñan máis interese por bailar, a cousa interesante e importante acontecía no torreiro, e cantando, se iban turnando para cantar e soster o baile, pero o interesante era a interacción entre corpos e ritmos e ya tú sabes, mi amor. Eso, aí diante estaba interesante. Aquí estaban porque alguén tiña que estar, íbanse turnando, vale? Cando había varias, había unha que levaba a manda, que era a garda da pandeira. Eu vou vos enunciando, non é que este tomando aquí a lección, pero se vamos a patrimonializar estes elementos, teremos que entender como funcionan a pandeira na zona da montaña, igual que nas zonas dos seráns. Non había 50, había unha, e estaba na casa da moza solteira de máis idade, vale? E, cando esa moza casaba, pasaba á seguinte, vale? A garda da pandeira, a custodia da pandeira. E a custodia da festa en sí recaía na moza solteira máis maior. Por que destacaron tanto Rosa e Adolfina, as homenaxeadas deste ano de Cerceda, no mundo do canto e da pandeireta? Porque elas nunca casaron. Elas eran nais solteiras. Entón, sempre tuveron a garda. Cando se facía a festa, había un momento que as mulleres casadas, quixeran ou non, tiñan que agarrarse do ganchete do marido e marchar. Pero as mozas solteiras tuveron sorte, as que viñeron detrás de Rosa e Adolfina, porque as máis deixábanas quedar con elas, quedaban como que ao seu cargo. Pero elas sostuveron a festa durante moitos máis anos do que era habitual. Depende o que entendamos por habitual, porque, bueno, pois eso, ter fillos de nais solteiras era tan natural como respirar, quero dicir. Desto falamos noutras xornadas de patrimonialización de tradición oral, e é que é un invento bastante reciente, sobre todo moi vencellado aos tempos do franquismo e da posguerra,
esta mala imaxe ou este estigma social tan grande que tiñan as nais solteiras, porque previamente, e hai xente aquí de leis que saberá ben do que falo, hasta había figuras nas leis para decir como se facían as partixas e como se separaba un terreo cando nunha familia había unha máis solteira, non se lle expulsaba da casa e nada de salirse do entorno da comunidade, vale? Esa muller non tiña o estigma que tuveron as mulleres e as nais solteiras na posguerra. Que máis? Os gaiteiros. A figura do gaiteiro era espontánea, tocaban porque sí, ou tocaban solo se había... Aí está. O gaiteiro era panorama de turno, vale? O gaiteiro era a festa extraordinaria. Cando había unha xuntanza grande, ben porque había que celebrar un santo, ben porque era unha festa dunha colleita, ben por algo desto, entón era cando se xuntaban 4 pesetas para contratar a un gaiteiro. Pero aínda que houvese un gaiteiro no pueblo, el non viña a tocar de maneira espontánea e natural. O gaiteiro era músico reconocido. A pandereteira non. Non había prácticamente pandereteiras do oficio, das poucas que sabemos que se lles pagara por ir aos traballos comunais, non a traballar, senón a tocar e a facer a festa de despois, están Rosa e Adolfina, pero temos moi poucos testimonios de pandereteiras que cobraran polo seu traballo. De feito, o que si temos é moitas coplas que falan de se por cantar me pagaran, había de cantar ben, pero como non me pagan, hei de cantar o desdén. Temos moitas coplas que falan deso. E as coplas, os romances que viñan escritos, eses onde aparecían e como aparecían. Porque moitas das mulleres que eran grandes cantadoras de romances escoitaran o romance na feira e se tiñan sorte e 4 pesetas compraban un pliego de cordel na feira. E entonces, a partir dese romance primeiro, facían as súas versións ou aprendían a música e logo con esa música facían outra letra, o estilo daquel romance, pero os pliegos de cordel non son exactamente tradición oral, pero sí o son, porque eso, eran composicións a veces que a veces incluso se pagaba a xente para que as fixera. Vale, eu é por meter así un par de conceptos. 3 me quedan, 4 incluso. A lercha, quen sabe o que é a lercha? Ou a rinchona? Isto documentou moi ben Mero e ten varios exemplos de recollidas. A lercha ou a rinchona era aquela muller que cando había un canto popular e todo o mundo estaba cantando, entre verso e verso collía e metía outra canción diferente, con outra estrofa que non tiña nada que ver, incluso outro ritmo, outro tono, tal. E entonces toda a xente que estaba escoitando aquelo, a ver se era quen de volver a canción que estaba facendo antes ou non. Eran bromas que facían naquela altura. E era unha figura como que moi apreciada, en plan, pois facerse unha lercha no medio da festa ou facer unha rinchona no medio da festa para descolocar a xente que está cantando e ver a ver se son capaces de recolocar a canción outra vez. Veña, o desafío. Este sí que o sabemos, verdad que sí? O desafío. Teste ti por boa moza non a es, anque es bonita da cara, tamén es trenca dos pés. Non pensedes que isto sale gratis, Cantar o desafío, normalmente, podían ser entre mozos e mozas, moitísima rivalidade entre mozos e mozas, pero tamén podía ser entre 2 mozas ou entre 2 mozos. Agora, chamanlle como lle chaman, batallas de gallos, freestyle, agora inventaron o grifo, sabes? Pero, en realidade, pois isto é máis bello que os tempos. Facémolo nós, fixéronos sempre as culturas africanas, que son das que beben todos estes xéneros urbanos, que si el rap, que si el freestyle, todo isto. Cantar o desafío, é eso, pois ter un bif, que dicen agora os mozos, un bif, temos un bif. E, por último, que me queda? Un xénero por excelencia da montaña, o brindo. Seguro que escoitastes falar da regueifa, a que sí? Que ese arte de ir improvisando versos é outra maneira de recuperar a oralidade superinteresante que está collendo agora auxe por moitos institutos, e a mí me deja loca, porque está funcionando moi ben, de verdade, que eu estou gratamente sorprendida do ben que está funcionando en moitos institutos. A regueifa era ese arte de improvisar versos, moitas veces o desafío, porque a regueifa pode ser moi mordaz, normalmente vai a donde máis doe, pero
ese xénero improvisador na montaña de Lugo toma outro nome e tamén toma outro cariz. Na montaña de Lugo facemos brindos, non facemos regueifas, facemos brindos, que son improvisacións orais tamén, pero moito máis amables, porque o brindo ven de brindar, vale? Había unha ocasión por excelencia na que os brindeiros e brindeiras, porque tamén había mulleres, eran convidados, incluso remunerados, e eran as bodas. Había que brindar os novios, as novias, os padriños, as madriñas, os avós e a todos os convidados, e canto máis pelotearas, pois máis propina te ibas a levar, eso está claro. Brindo chamanlle na zona do Courel, na zona de Cervantes chamanlle máis o chufón, e ali asocian máis a figura masculina, pero no Courel sí que podía ser tanto home como muller, chufós ou brindos. Insisto, é unha modalidade moi parecida á regueifa, pero moito máis amable. Eu son do team brindo, a min a regueifa dame moito medo, Ben, pois, con todas estas historias e con todas estas ideas, pois a ver se vamos collendo novas maneiras de poñer en valor e imos discurrindo entre todas e todos novas maneiras de poñer en valor este patrimonio oral que non sea solo, aunque tamén, subindo a xente a un escenario, a soster unha narrativa en vertical. E podemos construir esta oralidade e empregar a oralidade como eles e elas a empregaban, de xeito horizontal, de tú a tú. Entón, con isto pecho o terceiro bloque e voume meter no último bloque que, como ben dixo a compañeira, pois é unha temática que a min particularmente me interesa e é o pouso da violencia contra as mulleres nas cantigas tradicionais e populares, porque non podemos abordar esta actualización e esta resignificación da música tradicional e este volver a poñer en valor todo este legado sin ter un criterio establecido acerca de cousas tan básicas como isto que vamos a falar. E é que todas e todos teremos claro que as músicas son reflexo do tempo no que son cantadas. Senón, non terían sentido. A música sempre é filla do seu tempo e a narrativa que acompaña tamén é filla do seu tempo. Entón, pois dependendo do tempo que vivimos e dependendo dos valores que temos, así se reflexan as nosas cantigas. Eu, cando empecé a cantar de mociña en María Castaña e pasaba os sábados pola tarde indo de casa de cultura en casa de cultura facendo muiñeiras e xotas para divertimento da xente, sempre recordo dous momentos. O previo a eu caseime na montaña e o posterior a eu caseime na montaña. O previo era, daba igual ao tipo de muiñeira que tocaras e o ben que bailaras, que bueno, tiñas a xente así, mirándote con certo interés, pero xa está. Pero sempre había unha cantiga que era un antes e un despois, que espertaba mogollón de risas, cachondeo, e a partir dali a atitude da xente cambiaba. A cantiga en cuestión era esta maravilla que vos traigo. Eu caseime na montaña cunha muller mocetona, non se lava, nin se peina, anda feita unha porcona, non sabe fregar un plato, nin barrer cunha escobela, un día de cabreado, barrin a casa con ela. Agarreina por un brazo, el levei a miña sogra, aquí lle deixo a súa filla, que non sabe de cociña. Isto teatralizábamolo incluso, Isto cantaban os meus compañeiros, e nós moi ofendidas contestábamos: a miña filla traballa, que mo dicen os veciños. E eles: a súa filla traballa de noite polos camiños. E nós: borrachín, calavera, sinvergüenza, eso non o decías tú cando dormías con ela. Esta era a narrativa. Asegúrovos que o cachondeo estaba asegurado, porque entre a gracia que lles facía que teatralizáramos isto, mozos e mozas de 12, 13, 14 anos, e a historia en sí, asegúrovos que marcaba un antes e un despois. E esta cantiga, teño que reconocer non sin certa vergonza, que me acompañou durante moitísimos anos. E cando tiña grupos mixtos e chegaba o día da festa, ali iba eu con esta cantiga a poñer aos homes e a mulleres a teatralizar isto. Ata que, por sorte para min,
pois fai unhos aniños, xa vai para 10, unhas compañeiras puxeronme a reflexionar e dixeronme: vamos cantar isto no San Xoán. Oye, tú non pensas que en determinada maneira, non sei como ves, pero en certa maneira, esta canción normaliza a violencia contra as mulleres. E se subimos isto a un escenario e facemos que todo o mundo se ría do feito de pegarlle unha muller e de tratarlle así, por moito que sabemos que é ficción, pero facemos que a xente se siga rindo a costa desto, e facemos o humor de sempre, a costa dos de sempre, non estamos normalizando a violencia. E ese foi un momento fundacional para min e máis para as miñas compañeiras. E empezamos a falar destas cousas en aulas, e empezamos a darlle unha volta. E chegamos á conclusión de que, por un lado, atopamos tantísimas cantigas que reflexan violencia, que nos parecía absurdo censuralas todas, porque hubo arduos debates en clase. Pero isto sempre se cantou. Aparte, nós que culpa temos, porque a canción é así, e isto sempre se cantou. Ou xente que decía: se vamos a estar todos os días con estes dramas en clase, veño aquí a pasalo ben, Era lexítimo tamén esa atitude. Pero o certo foi que, conviñemos que efectivamente, a violencia estaba reflexada en moitas cantigas e non sempre da mesma maneira, vale? Que esta cantiga podía ser unha caricatura, sí. Que poderíamos cantala? Pois non, pois depende. Pois se cadra se lle poñíamos un contexto e explicábamos as cousas, pois sí a cantaríamos. Por exemplo, teño que confesar que eu canto moitísimo esta cantiga. En que contexto? No contexto das actividades de prevención de violencia que fago en institutos. E plantexo debate a partir dela. E é super interesante plantexar o debate a partir dela, sin censurar. Oye, rapaces, que vos parece esta cantiga? Quen queda ben, quen queda mal nesta cantiga? Primeiro dicenche: a muller queda mal, que é unha cocha. E logo, daño unha volta e dice: non, o home queda mal, se lle está pegando a muller. E xa van chegando a conclusións eles solos. Pero plantexas o debate pois desde outra óptica. E confésome, eu ante eles, e confésome que eu mesma pois cometín este erro moitas veces e que, pois eso, pois que empreguei esta canción pois para facer que a xente se rira e para arrancar un riso fácil da xente. E desde plantexarlles o cuestionamento que eu fago das miñas músicas e plantexarlles a eles a ver que lles parecen e que eles lles saquen todos os peros do mundo, entón invítovos a facer unha reflexión sobre as vosas músicas e as músicas actuais e en que papel e en que maneira nos afectan as mulleres ou os homes e a educación que estamos tendo. E funcioname moi ben. Entón, non se trata de censurar a cantiga, trátase de poñerlle un contexto. E se a quero empregar pois para falar desto, pois a min particularmente vaime moi ben. Como me vai moi ben, pedazos do romanceiro absolutamente terribles, e é que moitas veces deixamos de empregar o romanceiro pola cantidade de violencia implícita e explícita que ten del. Non porque as pezas sean largas, porque os dramones son considerables. Temos toda a sorte de violacións, desmembramentos e abusos, pederastia e pedofilia a orde do día, incestos, e todo o catálogo de perversións que hoxe podes atopar en Pornhub, estaba antiguamente no romanceiro. Cántolles romances que reflexan violencia, que non a normalizan, que a reflexan porque a cantan con toda a súa crudeza e coa música que a acompaña, entras nese sentimento de malestar, das víctimas, con larga que a cantiga tamén lles dá tempo a remoer un pouco. Para min é unha boa ferramenta e cando lles canto aquela de un día la niña sintió que su tío la miraba, ay, que su tío la miraba, e como lle vai ofrecendo cartos, e como acaba a canción dicíndolle si aceptas lo que te pido, pa' ti todo el capital, ay, pa' ti todo el capital, y si me dices que no, hoy lo vas a pasar mal, ay, hoy lo vas a pasar mal. É terrible a cara de conxestión que se lles queda aos rapaces e rapazas, pero sírveme para presentar a violencia intrafamiliar, porque queiras que non podemos falar de prevención de abusos obviando o dato de que 8 de cada 10 veces que este abuso se produce ven do entorno máis próximo dos nenos e nenas. Entón, é agradable? Non é agradable. Viven un momento incómodo? Pero preséntase. E non é a primeira vez nin a segunda que ten
froitos insospeitados e temos que pasar polo xulgado despois de dar unha charla. Entón, efectividade eu penso que ten. Censuralas? Non. Metelas no caixón? Non. Redimensionalas e empregalas para o que nos poden ser útiles? Sí. Os estribillos da montaña, os estribillos de Florencio, que sempre digo que era un ceguiño da montaña, que para non ver vía moito. E é que na narrativa de Florencio están moi presentes cantigas de denuncia de acoso e abuso sexual. E eu pregunto, se chegades á mesma conclusión que a min, Florencio, pola súa condición de home dependente, ademais de cego, estaba tolleito porque tuvo polio de pequeno, sempre estuvo atendido por mulleres. Non teño probas, tampouco dúbidas. Sí que hai probas. Dúbidas non teño ningunha, pero ademais hai probas. Entón, nas súas cantigas, ademais de as cantigas de virtuosismo que conocemos do violín, reflexase moito o cantar das mulleres que o cuidaban, porque ele era un máis. Para elas non era novedad ter a Florencio no medio, mentres cantaban. E ten cantigas que che poñen a pel de pita. Hai que entender os códigos da linguaxe na que están escritas, pero María, si vas a erva, cerra ben a porteleira, que teño un xato no prado. Quere entrarche na trabeira e eu non queiro, eu non queiro. E eu volví a repetir. Eu non queiro, eu non queiro. O amo e maila criada, foron velos cabritiños, tira criada de espaldas. E o amo cae de futiños, e eu non queiro, eu non queiro. E eu non queiro, eu non queiro. O señor cura miroume, díxome que era galana, señor cura, tiruliru. A usted non lle importa nada, que eu non queiro, eu non queiro. Insistía. E o cantaba con unha intención que a mí non me cabe dúbida de que obviamente o aprendeu destas mulleres e narraban casos reales, eu non teño ningunha dúbida. Que pasa? Hai que entender os códigos, obviamente. Se hoxe queremos facer prevención de violencias, non podemos falarlles da trabeira e da porteleira, porque nós entendemos esas referencias, sabemos o que é unha corte e a trabeira, bueno, fai referencia ao sexo da muller. E sabemos que cando un cura lle chamaba galana, que é unha moza en edad casadeira e de bon merecer, a unha rapaza, pois tiña unha intencionalidade, ou que o cura e a criada, sabemos ler entre líneas, pero para os mozos estas coplas podollas presentar, pero non me vale. Pero as miñas mulleres, as que traballan comigo diario e que decidiron xunta a min que as clases de música tradicional tiñan que valer para algo máis, pois foron compoñendo coplas e compuxeron aquela de non me silves pola rúa, non ves que non está ben, non me toques sen permiso, cando non te ve ninguén, que eu non queiro, e eu non queiro. Ou compuxeron aquela de se me rondan, que me ronden, eu non pido ser rondada, se digo unha vez que non. Non quero ser porfiada, que eu non queiro, e eu non queiro. Ou aquela outra tan bonita que vos cantei aí un rato. Non quero do teu querer, que o teu querer moito pesa, prefiro non ter amores, a vivir amada presa, que eu non queiro, que eu non queiro.
E foi moi bonito o proceso que arrincamos nesta revisión das violencias, porque, insisto, non se trata de censura, aunque non vos vou ocultar que houbo coplas que decidimos, obviamente, non volver a cantar, porque a mí non me nace, no medio dunha muñeira, o día da festa, subida a un escenario con 3.000 personas diante, cantar aquelo de o home para ser home, ha de telo pa unha porta, para petarlle a muller, se lle pon a cara torta. Pois, obviamente, non me nace. Pero aquela que dice Maruxiña, Maruxiña, se che encontro no carreiro, Maruxiña, Maruxiña, non che a valer non queiro. Eu non sei como lles nace seguir cantando estos meus compañeiros. Levamos anos tamén intentando estender esta reflexión aos compañeiros que nos acompañan facendo a música. Porque as mulleres xa vamos moi avanzadas, pero eles... Teño que decir que non están sendo nada conscientes do proceso. E nós non lles queremos estar afeando constantemente a atitude e as coplas, porque siguen con aqueles primeiros debates nosos de total, sempre se cantou, e eu non o fago, si total, só é unha canción. Claro, só é unha canción, só é unha canción. Pero normalizas ou non normalizas violencia, amigo? Cóstache tanto, estás tan apegado a esa canción? Porque sabedes o que nos decían os informantes, e fixen esta pregunta varias veces, creédeme, cando lles decía a Xan do Vila, Xan, a ti che importa que eu lle cambie esta canción a letra? Porque a min esta letra non... E me dice, pero tú terás que cantar a letra que a ti che guste, ponlle outra. Eu tamén o fixen. E dicen con total naturalidade, pois o que levamos repetindo desde as 4:30 da tarde, que as músicas son efímeras, que se a ti che vale esta copla, tú ya és, porque desde que sale da miña boca xa non é miña, xa é túa e de quen a queira usar. Pero se non che valen e non te identifica esta narrativa, non te tes por que significar con cada unha das coplas que votas, pero se esta narrativa te resulta ferinte, non te resulta útil, nin para facer a festa, nin para transmitir unha ensinanza, non a uses. Para eles será a cousa máis normal do mundo. E para nós parece ser que, pois eso, o dogma de fe é canon cultural, sí, pero hai que poñelo no seu contexto. E a responsabilidade que temos a xente da cultura tradicional cando facendo uso do folclorismo subimos a un espectáculo en escenario, eu creo que a responsabilidade é nosa. Tú estás facendo canon cultural esa copla, que non naceu para ser canon cultural, pero se tú decides subir arriba a un escenario, tú verás o que cantas, se coherente, se consecuente, conta algo que te represente, se ves que contas algo ferinte, dalle un contexto, ou amigo, amiga, deixa de cantala, que é outra posibilidade. Non quixera ir acabando, como vamos, porque estou sin 15. Non quixera ir acabando sen facer unha mención especial aos estribillos da montaña, porque primeiro vos contar moitas das coplas que identificamos ou das cantigas que nunca nos paráramos a pensar que efectivamente reflexaban violencia e nunca nos paráramos a preguntar se normalizábamos a violencia ou non cantándoas, non? O propio Florencio tiña outra que decía ai Maruxiña, por Dios, dame un bico, tanto choquero que xa non mo explico. Pois non me marcho hasta que ti modeas, mira que berro ten quedas as mans, por que non modas, xa podes largar, marica contigo non volvo a falar, pois non volvas máis, xa podes marchar, marica contigo non volvo a falar. Esta copla así larga e ben enrevesada de Muiñeira Bella reflexa a situación que tantas veces levamos vivido en algún momento da nosa vida. As máis graves? No. E das menos graves? No. Vámola deixar de cantar? No. Pero eu agora son quen de poñer en palabras que efectivamente reconozo a violencia que está implícita nesta cantiga, como nesta tan fermosa de Fuxan os ventos, que non por ser casos habituais, que hasta fai 4 días non se consideraban violencia, pois a día de hoxe pois nos resultan un tanto, vos diredes, conocédela, dice así. E era unha noite de chuvia de frío, a que eu pasei no muiño do río, toda contenta empecé a cantar, pra non ter medo e a noite pasar. Pum, pum, peta na porta, sai a correr, e era Marquixo que viña a moer. Viña con contos levado do demo, cousas que as mozas moitas non queremos. O fillo decía, eu quero moer, no muiño do río xe ten que ser.
No meu muiño non moe ninguén, todos o queren pero que mueven, diranos tolos, pero polo visto non hai para todos. Ese ti queres para min moerá, ese non queres xa che pesará, ese me pesa hei de pousar, pero por ti non hei de chamar. Hasta aquí, todo ben. Pero logo, claro, seguía. Pero Merquixo, como é cara dura, foi xa chegando, collei má cintura, e eu teño xenio, logo me fadei, coa aliviadoiro no lombio lle dei. Botei no fora, cerrei a porta, porque pensei que lle daba unha volta. Pobre Marquixo, que mal lle saleu, que levou na chefa e máis non moeu. Así reza a cantiga. Reflexa a violencia. Claro que reflexa a violencia. Normaliza. Normaliza. Lanza a pregunta ao aire. Non hai resposta boa ou mala. Estamos falando desto. Poden ter outra lectura todas estas... Todas. Porque normalmente este tipo de cousas teñen sempre o retruco da muller, donde a muller se defende, Aí se está. pon os seus e defende a súa posición. Pero, Sabes? sí. Estas que falan solo mal de tal, normalmente eran nos desafíos, pero se as sacas de contexto... Acabas de dar no clavo na segunda parte do noso traballo. Primeiro identificámolas e despois fixemos isto que tú acabas de decir. Cando hai, clarísimamente, nesta canción hai un romance. Primeiro, non hai un final tráxico. Segundo, é un parrafeo, de alguna maneira. Sí, con intento de agresión. Bueno, sí, pudo acabar bien, pudo acabar regular, pudo acabar mal. Pero non hai unha narrativa desigual. Efectivamente, hai moitas coplas que non conservamos o contexto e isto explicámoslo tamén en aulas e tamén nos explicamos nas divulgacións que facemos. Se tú lle pos un contexto a esa copla e tú me cantas esa copla ferinte das mulleres nun contexto de homes cantando ferintes a mulleres e mulleres indo a donde doe cos homes, entón é un desafío, entón é entre iguais. Cando tes un entroido, cando tes un contexto totalmente lúdico, entroido, maio, criticón, o que sexa, e tes unha posibilidade de réplica, desde logo, que non é unha violencia gratuita. É unha maneira de ser mordaz, pero que está, de alguna maneira, equilibrada, non? Hai múltiples maneiras de presentar a violencia e non todas elas as normalizan. Para nada, para nada. De feito, o exemplo que vos traía era o dos retrousos da montaña, que me parece fermosísimo, o que, o que chegamos á conclusión que ali acontecía, vale? Porque ninguén nos lo explicou con palabras, pero está todo aquí. Retrousos da montaña. Mi madre no quiere que vaya al molino, porque el molinero se mete conmigo, me rompe la saya, también el vestido. Mi madre no quiere que vaya al molino. Outro retrouso. Retrouso é equivalente a un cartel de neón luminoso na entrada do pueblo. O retrouso sona 30 veces na noite, vale? E o retrouso dice: si vas a botica non vayas sola, mira que o boticario ten a mao larga, e gasta pistola. Si vas a botica non vayas sola. Repetir 20 ou 30 veces isto nunha noite, de alguna maneira, por un lado, é unha denuncia, pero da outra maneira, o sea, clarísimamente é un código de mulleres, entre mulleres, para manterse a salvo. Que é adoutrinante? Claro que é adoutrinante, porque a fin de contas, que estás dicindo? Non vayas aquí, non vayas alá, non vayas sola, non te vistas así. O discurso parece que non mudou moito, se vedes a campaña de igualdade da Xunta de Prevención de Violencias del año pasado, pois moito non parecía que mudara. Pero, por outro lado, a finalidade está clara, manternos entre nós, a salvo. E esa finalidade consíguea. Que ten un efecto moralizante? Pois claro, a música é filla do seu tempo, pero que foi efectiva, tamén o foi. E denuncias ao señor molinero, denuncias ao señor boticario. Cuidado, que cando canto nos instis, esta tamén a uso, sempre teño que cantar o de ten a mau larga, porque se canto de gastar pistola, a xente non o entende. Vos sabedes ao que fai referencia. Dice, claro, non vamos a saber. Pois o bulto do pantalón, claro. Pero esta referencia para os mozos e mozas non é tan clara. E todavía temos a Concha do Canizo, que todavía era máis radical.
Nin casada, nin solteira, nin muiñeiro, nin nada. Concha do Canizo repetía 50 veces se facía falta que non quero, e non quero, e non quero, e xa está. Non quero que me poña la mao na saia, que non quero, e non quero, e non quero, e xa está. Non quero que me poña la mao na saia. E encantoume escoitarlle esta copla, porque eu escoitei múltiples versións desta copla. Que non quero, non quero, non quero, xa está, que me poñas a mao na saia, que son casada, que si fora solteira, tanto me daba. Non, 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 que non quero e xa está. Nin casada nin solteira, non quero e xa está. Ese nivel de asertividade, pois como que sorprende. Entón, pois nada, chegamos á conclusión de que, polo simple feito de que aparece a violencia, non a normaliza, e que tamén hai moitas violencias veladas que non son tan fáciles de identificar, porque cando falamos dunha fazaña sexual, o que para un home é algo digno de cacarear e aos 4 ventos lle dá moito valor, esta noite maila outra pasada, avalei unha pereira, ai, que nunca fora balada. Esa copla fala de quitarlle o virgo a unha moza, que era algo digno de contar e de felicitar aos compañeiros. Aquela que dice: ven bailar Carmiña, e máis trae o neno, que aunque non son pai, axudei a facelo. Aquela copla era un chiste para o home que na cantaba, pero a ela cantábanlle: Carmeliña, Carmeliña, que fixeche desgraciada, por unha mala dormida deixache de estar casada. Ou ese avalar unha pereira que é fantástica nos mozos, as mozas cántaselles pero xusto ao revés. Cantai nenas e bailai, alegrai o mundo enteiro, que a que non canta nin baila é a que o dá primeiro. Ai, lale, lale, lale. Entón, para eles é unha fazaña e para elas unha vergonza esconder. Ollo, isto falamos da esfera pública, de como se ve este tipo de relacións. Non falamos de que non existirán, que tontas non somos, Existir, existiron, existen e existirán. Falamos do feito de que se soubera e de caer en murmuracións, que era o peor que lle podía pasar a unha moza. Por último, a última violencia da que sí que me gustaría falarvos é a violencia implícita en moitas das cantigas que falan das mulleres traballadoras. E é que tamén foi ao longo destes anos, levamos, xa digo, casi 10 anos, neste traballo continuado do pouso da violencia. E levounos un tempiño darnos conta de que casi todas as cantigas que temos que falan de muiñeiras, difaman as muiñeiras. A muliñeira na costa de Meira, de día coce, de noite peneira, era che estilo daquela terra de peneirar de noite sin vela. E todas as coplas de despois non son mellores. Vengo de moler morena de los molinos de arriba, dormí con la molinera, ole, ole, no me cobró la vaquilla que vengo de moler morena. Y si vengo de los molinos de abajo, dormí con la molinera, ole, ole, no me cobró su trabajo. Y si vengo de los molinos de enfrente, dormí con la molinera, ole, ole, y no se enteró la gente. Y luego ella cantaba aquella de: qué polvo tiene el camino, qué polvo la carretera, qué polvo tiene el molino, ole, ole, qué polvo la molinera que vengo de moler morena. Non atoparedes unha cantiga que fale de muiñeira que a deixe quedar en bon lugar. E as costureiras, e as panadeiras. Aquella panadera tiene 3 nombres: panadera borracha, panadera borracha, panadera borracha, mamita e amiga de hombres. Alabam. Costureiras, non as quero, si mas dan, tiro con elas. Canto pícaro hai na calle, durme na cama con elas. E despois resulta que, afondando nas coplas de costureira e nas narrativas de todo isto, chegamos á conclusión de que eran estas mulleres? Mulleres traballadoras. Mulleres que iban e viñan con un pouquichiño máis de liberdade que as outras mulleres e que manexaban cartos igual sen presencia de outros homes que as tutelaran ou que tiñan tratos con outros homes en presencia dun pai ou un marido que as estuvese tutelando. Conclusión, todas unas, xa sabemos como vai. Entón,
pois certa reparación foi o que plantexamos nestes últimos tempos, fixemos moita compilación destas coplas e efectivamente non falla. A inmensa maioría das coplas que falan de mulleres traballadoras difaman a estas mulleres. Entón, pois plantexamos unha certa reparación e así o plantexamos nos espectáculos e nas actividades de divulgación. Ou outra violencia velada que atopamos e que nos parece moi triste e que tamén nos parece que xa é hora de parar é coas vellas, facer humor coas vellas. Porque si de doncella todo fantástico, de recién casada, bueno, máis ou menos bien, pero vai avanzando o tempo e cando xa as mulleres perdían a capacidade fértil, ben sabemos, a presencia e como xa perderan a manda da casa, vamos, xa eran a última mona das monas. E pensade na cantidade de cantigas que sabedes que falan das vellas e que fan risa a costa delas. Unha vella no tempo dos mouros, fixo da plaza de touros. Unha vella nos tempos de antes, fixo das tetas un par de tirantes. Unha vella por foder arrimouse un gaiteiro, pola cona foi o ronco, polo cu foi o punteiro. Porque a música de tradición oral tamén pode ser vulgar, vale? E todas as maneiras que se che ocurra. Unha vella é ben bella, vella da cabeza branca, tirou un peido na cama, fixo levantar a manta. Todas as risas máis fáciles feitas a costa das vellas, non así dos vellos. Feitas a costa das sogras, non así dos sogros. Cantas cantigas conocedes que falen dos sogros? Eu, unha. E busquei, e busquei e rebusquei. E só teño unha. Pero que falan das sogras? A miña sogra morreu enterreina no inferno. Dixeron mos demos todos, temos leña po inverno. Esa cantaba na Rosa e a Dolfina, que son as únicas que teñen licencia para falar mal das sogras. Pero humor feito a costa das mulleres vellas e das sogras, así. Insisto, obviamente, non é por unha cuestión de idade. A veces hai coplas de vellos e vellas, pero ten que ver con esta perda de valor. Entón, decidimos consideralas de algún xeito violencia e decidimos, bueno, pois replantearnos o feito de cantalas ou non e que se decidíamos cantalas, pois que queríamos poñerlles un contexto e darlles unha volta e entón sí que nos sentíamos libres para cantalas e fialas todas nunha cantiga. Entón, pois estes son os pasos que fomos dando. Fomos pasando as fases todas do duelo neste noso analizar o pouso da violencia contra as mulleres. Levounos moitas risas, levounos moitos choros tamén, porque non deixa de ser, de alguna maneira, revivir as violencias que todas e cada unha tiñamos dentro, ou as memorias de violencias que as mulleres que nos rodeaban compartiron, e é que non fallaban, o sea, a inmensa maioría, ou sí que as temos experimentado, ou sabemos de máis aboas que as experimentaban constantemente. Entón, para nós foi un proceso duro, pero foi un proceso necesario e que para nós revaloriza o legado das mulleres que nos precederon, porque, de alguna maneira, axúdanos a entender a súa historia, axúdanos a entender a súa historia de vida. E chegamos á conclusión de que non tiñamos por que victimizalas, porque non foron víctimas de nada, porque viviron os tempos que lles tocaron vivir, souberon sobrepoñerse a todas estas cousas e saliron adiante, e a proba somos nós, que estamos aquí. Entón, non se trata de victimizalas, pero si nos valeu para darlle unha pensada a de que maneira viviron e de que maneira queremos vivirnos a tradición. Insisto, nos primeiros anos sí que pecamos de eu isto non o canto máis, fixemos un acto ali na Praza do Concello, ali en Becerreá, e dixemos isto perpetúa todos os cánones e toda a violencia contra as mujeres, e eu isto non o canto máis, e rompimos ali todas as coplas que levábamos os veciños do pueblo cantando toda a vida. Non digo que nos fixera ganar moitos adeptos ese feito. Logo, fomos suavizando o discurso. Non, fomos igual de firmes no noso convencimento. Pero sí que é verdad que fomos capaces de ver desde outros prismas. Xa non necesitamos, nesa primeira fase de rabia, fixemos o que fixemos e non nos arrepentimos, pero despois xa o levamos dunha maneira moito máis serena, porque nós tamén estábamos máis traballadas. Entón, fomos capaces de expandir a mensaxe dun xeito moito máis sereno. Outra das determinacións que tomamos foi aproveitar todo o emocionario que ten a música tradicional e popular.
Non solamente nos comprometimos ao día da festa non facer unha muiñeira moi alegre con coplas que reflexan violencia, sino que nos comprometimos a, se nos chamamos a día da festa, nos parece moi ben, pero non nos vamos a limitar a cantar as cantigas alegres que te alegren a ti o día da festa, porque o noso patrimonio é moi rico e o noso emocionario tamén é moi rico. Entonces, se tú queres empregar a música tradicional para isto, me parece moi ben, pero nos vamos a traerche todas as cantigas que a nos interesan. Outro ano tamén decidimos empoderarnos e darlle a volta e en vez de buscar as coplas que reflexaban violencia, as coplas que pensábamos que de alguna maneira nos axudaban ou lles axudaron a elas a empoderarse e atopamos coplas preciosas que falaban de mulleres levando a manda, que falaban de mulleres sacando punto no baile, que é algo moi discutido no noso mundo. Vivimos moitas fases e este ano estamos nunha maravillosa e o ano que ven, pois xa veremos, porque este ano estamos aprendendo moitas cousas e estamos aprendendo moito pois compartindo todas estas reflexións pois con xente como a vos que tú a ven convidarnos e pararse a escoitar. Entón, insisto, este proceso de reflexión é colectivo e entre todas pois pensamos moito mellor, así que queda aberto a vos tamén. Podedes atopar publicacións e renovacións de todo este estudio na sección de literatura de tradición oral da Elga, que nos lo publicou por primeira vez e que publica actualizacións desto. E penso que xa falei abondo, teño a boca sequísima, e vos cada vez sodes menos, pero estades moi atentas, e entón, pois, penso que con isto podemos ilo pechando. Entón, vamos a recapitular un pouco. Hoxe traballamos as primeiras improntas musicais, vale? As primeiras cantigas, porque a tradición oral non se traballa solamente desde os escenarios, hai que traballala desde pequenos. Entendimos o ciclo vital e as músicas que acompañan. Repasamos o ciclo do ano e as distintas circunstancias musicais que o acompañaban e as distintas tonalidades e cores musicais que tomaban as cantigas. E nesta segunda parte, pois, afondamos un pouco sobre se vamos a patrimonializar este legado das pandereteiras, de que maneira o queremos facer e que cousas llevamos a aportar a este estudio para que teña máis rigor e, por último, o pouso da violencia que a mí me parece pois fundamental nesta resignificación da tradición das mulleres. E entón, pois, só me queda darvos as gracias por aguantarme tan pacientemente e penso que podemos deixar aquí. Me despido tamén da xente do streaming, que espero que aguantarán hasta o final. Saúdos a todas esas amigas que teño repartidas pola península mirándome pola internet. E nada, gracias. Nos vemos por aí, cantando.